Joder, si creo por la mañana sin problemas. Va a venir igual el bastante que me los técnicos en las administraciones también. Vamos. ¿Cuándo no nos van a la plataforma? Por ejemplo, es una plataforma. Ya sabía bastante. A ver, mi mano no va a estar. No tuvo que venir, imagino. No, ha venido igual. Ahora ya Vale.
Bueno, boa tarde. Vamos a dar comenzo á sesión ordinaria do Concello Pleno, co punto número 1. Aprobación se procede das atas das sesións anteriores, que da ordinaria do 30 de 1 de 2025 e extraordinaria do 7 de 2 de 2025. Non sei se queren comentar algo ao respecto. Pasamos entón a votar. Algún voto en contra? Algunha abstención? Queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao seguinte, que é proposta de aprobación de la Estrategia Territorial Integrada, Agenda Urbana e Plan Acción Local Narón 2030. O dictamen favorable por unanimidade na Comisión de Contratación Persoal Especial de Contas do día 20 de febrero se propone ao Pleno aprobar a Estrategia Territorial Integrada, Agenda Urbana e Plan de Acción Local Narón 2030 e publicar esta estrategia no portal de transparencia do Concello de Narón. Algunha intervención? Tomamos. Ben, boa tarde a todas e a todos. Pois, como tamén comentamos na comisión, o segundo punto e o terceiro van ligados nestes procedementos que hai que facer para solicitar esta subvención. O primeiro punto é aprobar esa estrategia territorial coa axenda urbana e o plan de acción local e nun terceiro punto, pois, directamente o plan e a solicitud da propia subvención. Neste caso, contamos cunha aportación ou con obras que chegan a un total de casi 15 millóns, nos que 9 millóns serán subvencionables e cerca de 6 de fondos propios, que neste caso xa hai negociacións avanzadas para que se fagan cargo tamén ou que parte dos fondos propios os poda aportar outras administracións. A verdade que é un plan ambicioso a facer en 5 anos e esperemos que estas inversións que están neste plan, pois estamos convencidos de que van a ser unha mellora para a nosa cidade. Nada máis, moitas gracias. Algunha intervención? Benito. Boa tarde. Bueno, nós para valorar estes dous puntos xa diremos que estamos de acordo co documento da Axenda Urbana, tanto que o mesmo análisis das necesidades coincide casi textualmente moitos puntos co análisis feito polo BNG para a elaboración do noso programa electoral, só que o noso foi escrito en galego. Por eso, sen dúbida, apoiaremos xunto cos investimentos que veñen no seguinte punto, bueno, apoiaremos o documento, mas a pedir as subvencións, xa que moitos destes investimentos pois é público e sabido que o BNG os levamos reclamado. Eso sí, non todos son investimentos neste documento. Entre a empresa contratada para a elaboración do documento e o BNG tamén hai coincidencias noutras debilidades analizadas no Concello, por enumerar algunhas. Di que hai ausencia de estrategia, procesos pouco participativos e non adaptados á cidadanía con lenguaxe excesivamente técnico, falta de comunicación, falta de planificación. Son cousas aquí analizadas que tamén deberían atenderse con forza dende o goberno, xa que a nós moitas veces nos decides que non son certas, a ver si escritas así por unha empresa neste documento, pois facedes máis caso. En todo caso, valoramos positivamente estes dous puntos e que haxa un plan a 5 anos con estes investimentos que son moi importantes. Nada máis. Algunha outra intervención, Germán? Boas tardes a todos e a todos. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, sobre este punto xa comentamos na Comisión Informativa de Contas que, bueno, que votábamos de menos, que sí é certo que hai moitas obras, o plan, pois que é necesario e que vemos moitas que son necesarias, pero votábamos de menos que entendíamos que no proxecto que hai para a Praza de Galicia, centro de encontro, como non se incluíra tamén o antigo centro de saúde, non? Creo que era unha boa oportunidade para darlle utilidade a ese local que levamos uns anos moi pechado e creemos que seguimos nesa línea, pois que ao final vai ter que haber unha inversión aí demasiado grande. E despois, o que nos extraña é que se olvidaron bastante vostedes da accesibilidade, que é algo que preocupa especialmente moitos entornos urbanos deste Concello, e é algo que deberían de telo en conta. Así como tamén votamos en falta pois a mellora neses aparcamentos para favorecer o comercio local, que sabedes que está pasando momentos difíciles e que creo que desde o propio goberno se debía de ter en conta.
así como tamén botábamos un pouco en falta pois que non houbera esa transparencia e esa información que chegara máis fluido aos grupos para poder ter oportunidades tamén de propoñer e avanzar algo neste sentido. Creo que teríamos propostas interesantes e que sería en beneficio das veciñas e dos veciños de Narón. Nos vamos votar a favor porque, lóxicamente, sempre que se traballe en vez de conseguir fondos de outras administracións, desde logo estamos a favor e consideramos que é moi necesario e importante. Nada máis e moitas gracias. ¿Alguna outra intervención? Solo por aclarar un punto acerca da transparencia e acerca da comunicación sobre este proxecto, nos extraña, verdad, porque isto non deixa de ser pois un trámite máis despois de varias reunións que nos reunimos con cada membro dos voceiros da oposición, onde explicamos a estrategia, onde explicamos as liñas de actuación, onde hubo foros explicativos donde cal era a liña de actuación do Concello, e nos extraña que ahora que den por isto como un documento xa pechado no que este vai a ser o documento final, donde non fixéramos incluso sesións de aportación a todos os partidos. Por iso nos extraña ese punto de transparencia cando isto xa é un trámite final e se ven traballando neste documento desde fai bastante tempo. Sí, nada, por explicarme, que seguramente non me expliquei ben. O proxecto en sí está ben e o valoramos moi positivamente que se faga este proxecto, pero no propio documento, moitas ocasións, nós en moitas ocasións decimos que hai unhas eivas no goberno. No propio documento veñen explicadas algunhas eivas da administración local e son estas que describimos. Estas veñen descritas no documento. Nesta ocasión, creemos que está ben feito. Este punto o valoramos positivamente todo no seu conxunto. Está moi ben, está ben redactado e está moi ben logrado. Non temos nada que decir en contra desto. Solo destacar que, así como cos investimentos estamos moi de acordos, hai moito traballo por facer ainda en Narón e estes outros puntos dos que fala o documento non son só os investimentos que se van ahora a pedir fondos para eles, hai outros puntos nos que traballar e é o único que decía, non nada en contra deste punto. Seguramente non me expliquei ben, non sei se agora queda claro. ¿Alguna outra intervención? Germán. Sí, gracias, señora alcaldesa, por unha aclaración referente ao que se referiu o portavoz de Tega sobre este tema. Está moi ben que se reúnes con nós, comigo personalmente, pero cando xa non hai opcións a que vos faigamos propostas. É dicir, tivemos unha reunión unha semana anterior á Comisión de Contas, cando nós sí que che dixemos que o víamos ben, pero que poderían ampliarse máis cousas. Esa é a realidade. Por iso solicitamos que haiba máis comunicación e máis transparencia, que creo que é necesaria e importante para todos. Nada máis e moitas gracias. ¿Alguna outra intervención? Só por rematar, se fixeron unhas xornadas de participación ciudadana, tanto técnicas como políticas, onde se explicou todo, onde todo o mundo podía participar. Non sei se viñachedes ou non, pero eso hai actas onde reflexan todas esas xornadas de participación, que veñades ahora a decir isto non. Da charrisa, entonces entendo que con eso, e sobre todo o que estaba dicindo Laia, que creo que tampouco se lle escoitaba, unhas enquisas, é dicir, podemos repetir sistemáticamente en este pleno falta de transparencia, falta de reunións, falta de tal. En este caso queda documentado, porque non é algo que digamos en este caso dentro do goberno, queda documentado todas esas accións que se fixeron previas para chegar á elaboración deste documento. E eu, sen entrar xa en debate e agradecer en este caso, pois ese voto positivo, bueno, non sei, por parte de Venega, que o PSOE que sí, di Silvia que sí, ese voto positivo agradecer e quero agradecer persoalmente o esforzo, en este caso, de dúas traballadoras por enriba do resto, que aínda así todos os servicios colaboraron, porque en este caso vamos a facer esta presentación destes fondos EDIS desta proposta sin subcontratalo, é dicir, feito
en este caso íntegramente por persoal deste Concello, Marta Morado, Mercedes Pérez, o meu agradecemento, e todas as persoas implicadas do resto dos departamentos, tanto de urbanismo, de contratación, secretaría, intervención, que axudaron para que este documento salga adiante con todo o esforzo que iso conleva, en este caso que sexa feito todo por técnicos municipais. O noso agradecemento. Pasamos a votar o número 2, que é a proposta de aprobación que estábamos lendo. Algún voto en contra? Algunha abstención? Queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao seguinte. Entendo que o debate xa foi conxunto no anterior ou alguén quere intervir con respecto a eso. Sí, Jorge. Sí, perdón. Boa tarde. Sí. Bueno, Só un segundo, lemos a proposta, que xa me saltaba un punto. Visto o ditame favorável por unanimidade da Comisión de Contratación Persoal Especial de Contas do día 20 de febreiro, se propón o Pleno aprobar a participación no Plan de Actuación Integrado denominado Plan Edil Narón 2030, Narón as Persoas Primeiro, cun presupuesto de gasto de 15 millóns de euros, solicitando unha axuda do Fondo Europeo de Desarrollo Regional FEDER no importe de 9 millóns. Aprobando este plan financiero provisional, declarar que esta entidad se compromete a habilitar el crédito adecuado y facultar a la alcaldía en relación con la Dirección General de los Fondos Europeos de cuantos trámites precisos sean. Jorge. grazas, boa tarde. Bueno, no Grupo Partido Socialista tamén nos sumamos ese agradecemento que se fixose público a estas funcionarias que están aquí presentes, agradecerles a súa labor. A verdade é que hoxe son as grandes heroínas na xestión deste Concello por ser quen de plantexar unha documentación tan complexa a fin de que Narón que poida verse beneficiada con 9 millóns de euros. Por lo demais, nesto quero contrapor a xestión precisamente política do seu goberno, señora Ferreiro. Na obra, na relación de obras que se aportan para este fondos FEDER, volvo outra vez a Praza Galicia. Praza Galicia, como vostede sabe, perdemos unha subvención de 1.720.000 euros. Unha subvención que xa estaba ingresada na COP. Esa subvención, que ainda por riba xerou ao Concello máis de 20.000 euros en xuros, que tuveron que ser devoltos, neste caso, ao Goberno de España, fixo que non puidéramos ter hoxe rematada a Praza Galicia. Hoxe, digo hoxe, porque é cando é necesario, cando as noticias recentes que tuvemos nos miran no día destos días recentes, cando a un comerciante, neste caso un comerciante que ten o seu establecemento dentro do que o centro comercial, tuvo que pechar uns días precisamente polas frustracións para as goteiras que lle produce o estado da Praza Galicia. E digo que era fundamental telo porque con ese 1.700.000 euros a chega, neste caso de 600.000 euros municipal, hoxe sería unha realidade a 31 de decembro esa Praza Galicia. Sin embargo, agora con estes fondos, que vai ser un 60% e un 40% do Concello, é dicir, estamos falando de que vai supoñer que a Narón se lle encareza esa obra en torno aos casi 500 euros máis, pois non sexa nin se vexa rematada ata, nese caso, o segundo trimestre do ano 2029. Esa é a realidade da súa xestión. A realidade da súa xestión é que hemos perdido, neste caso, unha subvención de 1.700.000 euros, temos que volver a pedir agora, cando podíamos precisamente destinar estes fondos a outro tipo de melloras. Mellorar os servizos, mellorar outras infraestructuras ou ser ambiciosos e apostar por grandes obras que necesita a día de hoxe Narón porque xa ten as súas instalacións, neste caso, sobresaturadas. Nada máis. Algúna outra intervención? Pasamos a votar. Algún voto en contra? Algunha abstención? Queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao seguinte, que é número 4, proposta para dar de baixa no inventario de vías municipais o tramo final do camiño identificado co código 29, sito no lugar de Prado, Sanxiao. Co dictame favorável de maioría, 4 abstencións do Partido Popular, 1 de PSD da PSOE, 7 votos a favor, 5 de Terra Galega, 2 do BNG na Comisión Informativa de Obras de 17. O seu presidente propón ao Pleno estimar a reclamación presentada por José Luis Pañobre Golpe, dar de baixa no inventario de vías municipais o tramo final do camiño identificado na proposta. Algúna intervención? Pasamos entón a votar. Algún voto en contra? Algunha abstención? Votos a favor? Pasamos ao seguinte, que é número 5, proposta de aprobación do nomamento dunha vía na entidade colectiva de Pedroso. Visto o dictame favorável de maioría, 4 abstencións do Partido Popular, 1 da PSD da PSOE, 7 votos a favor, 5 de Terra Galega, 2 do BNG. Na Comisión Informativa de Obras se propón ao Pleno o nomeamento como camiño da Cortiña de Bazón da vía municipal sinada na proposta. Algúna intervención?
Pasamos a votar a proposta. Algún voto en contra? Algunha abstención? Queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao seguinte, que número 6, proposta de incoación do expediente do Servicio de Axuda no Fogar e delegación de competencias na Alcaldía. Co dictame favorável por unanimidade da Comisión Informativa de Contratación do día 20 se propón ao Pleno incoar o expediente de contratación denominado SAF, Servicio de Axuda no Fogar, ordenando o Servicio Sociocomunitario, a elaboración do estudio de custes, os pregos de prescripcións técnicas, o Servicio de Contratación, a elaboración de los pliegos, demás documentos precisos y delegar en la Alcaldía de Presidencia todas las facultades que como órgano de contratación le corresponden al Pleno en el marco del presente contrato, a excepción, lógicamente, do acto de adxudicación e disposición de gastos a favor da adxudicataria, publicando este acordo no perfil do contratante no boletín oficial da provincia. Algunha intervención? Hola. Nos, bueno, que quede por diante que o que nos defenderíamos sería unha xestión directa do servizo e que estamos realmente en contra cando se di que iso implicaría que fose máis caro, nunca máis caro, un servizo público que ademais non necesita dun equipamento como podería ser, por exemplo, o servizo de limpeza viaria, recollida de lixo e porque sabemos que unha empresa cando a contratas ten que ter un beneficio empresarial, senón non o faría, non? E iso implica que teña que ter un 30% de ganancia do que se lle paga, é dicir, o 70% se pagan as nóminas dos traballadores e traballadoras e a atención e se fai a atención do servizo de axuda no fogar, ademais están non o IBE, o IRPF, as cotas empresariais que se teñen que pagar, etcétera, etcétera. Polo tanto, seguimos abogando pola xestión directa. É verdade que agora se fai unha nova licitación, queremos que se faga coas máximas garantías e que non sigamos a ter os problemas que hasta hai pouco eran moi grandes e que agora é verdade que melloraron en parte, non así o trato que reciben as traballadoras do servizo, digo traballadoras, porque as persoas que atenden as persoas maiores de Narón do Servizo de Axuda no Fogar directamente son mulleres e nos parece importante que se engadira unha cláusula administrativa que sí que se podería facer na licitación e que se estudiase para poñer como requisito que a actividade principal da empresa que poida recibir o servizo sexa unha empresa que teña como actividade principal a atención de coidados de persoas, especialmente de persoas dependentes. Por qué? Porque preguntando ás persoas que atenden os servizos, sindicatos e a diferentes entidades que traballan día a día cos coidados, dicen que non é o mesmo empresas que, por exemplo, as que teñen hoxe o servizo en Narón, que a súa actividade principal, se entrades na súa página web, é a limpeza, que outras que a súa actividade principal, como por exemplo temos en outros centros en Narón, é o cuidado de persoas. Creemos que é importante e que se debería de estudar de cara a que na propia licitación haxa unha cláusula administrativa no que iso, que a súa actividade principal sexa o cuidado de persoas, ademais que se podería xustificar mediante a clasificación, por exemplo, pois no rexistro mercantil ou noutros documentos acreditativos que a empresa presente. Entonces, máis nada, decir que nos non estamos en contra de que haxa esta licitación, sí que defendemos a contratación directa e así faremos o día que estemos gobernando neste concello. Algunha outra intervención? Germán. Grazas, señora alcaldesa. En referencia a esta proposta, xa na comisión informativa que tuvemos, comentamos que temos coñecemento ou constancia, máis ben, de que esta Xunta de Galicia se está a traballar ca FEGAN para acordar uns pregos onde se recollan as necesidades que veñen para o tema de contempladas na Lei de Dependencia no Servicio de Axuda no Fogar. Entonces, bueno, solicitamos ou propoñemos que se teña en conta para a hora de sacar o prego e que se faigan esas negociacións con a FEGAN e ca Xunta para sacarlo nas condicións que corresponden neste momento, porque sabemos que hai movimentos nese sentido e, polo tanto, sería importante que Narón, que é un contrato importante e, polo tanto, nos gustaría que se tuvera en conta. Nada máis, moitas gracias. Algunha outra intervención? Non. Ben, con respecto ao punto que tamén nos dixo Germán na comisión, pois decir que o servicio correspondentes información sobre isto non é que teña moita, porque en realidad
non creo que se este, ou a información que eles lle transmiten é no que non se está traballando neses pliegos tipo para este tipo de servicios, ni moito menos, e as negociacións que se está tendo desde a FEGAM e a Consellería é precisamente por unha problemática de concellos, unha serie de concellos que non cumpliron ou precisamente pola súa dificultad, porque son concellos pequenos, de quitar este servicio que entenden que para os concellos pequenos ainda é máis complexo e con moi pouca financiación por parte da Xunta de Galicia, pois que ainda encima se lles puxo para ser unha sanción, en este caso a FEGAM pois está a defender esos concellos para que eso non suceda. Xa que estamos, e non iba a falar desto, o que sí que reclamamos é unha maior financiación da administración que ten a competencia para estes servicios e seguramente parte da problemática que se está tendo nestes momentos con este servicio tan esencial para a ciudadanía seguramente non se terían si o órgano competente subvencionara como debería solucionar este problema. Moitas gracias. Algúna outra intervención? Gracias, señora alcaldesa. A verdade é que nós todo o contrario, nós o que nos preocupa é que non chega a financiación suficiente, por iso creo que os pregos son unha parte importante, que é importante que creo e teño entendido que tamén se está negociando nese tema, pero como non se iba a falar deso, para que se suba dos 12 euros que se está pagando agora, e, ademais, tamén, desde aquí, creo que temos que reclamarlle ao Goberno de España que aporte o que nos está aportando para esta lei de dependencia, que tiña que aportar o 50% e non está aportando. E creo que todos teríamos que facer ese traballo desde os postos que nos corresponde. E, lóxicamente, o Goberno debía ser o primeiro en poñerse nesa línea. E, efectivamente, nós consideramos e, ademais, creo que se vai dar unha volta importante a este sistema para que os ciudadanos non teñan esas largas listas de espera. Creo que, desde logo, o que corresponde á Xunta ten que mellorar ese tema e os concellos teñen que seguir mellorando. Si, é certo, e sei do que vai isto. Señor Romero, vale, sei de que vai isto, polo tanto me preocupa e somos os máis preocupados polo desastre que está habendo no tema este. E este concello non se salva, que están ustedes devolvendo moitas horas. Están devolvendo moitas horas. Polo tanto, poñámonos a traballar, a cada un donde lle corresponde. E nós non estamos en contra de que se veña máis financiación porque é necesario. Pero tamén é necesario que desde aquí se faigan os traballos como corresponde. Nada máis, moitas grazas. Algúna intervención? María. Creo que o que é necesario é que a Consellería e o Goberno de España non negocien deixando atrás aos municipios, que é a reclamación que fai a CELAB. Vale? Nada máis. Claro, aparte que falamos en varias ocasións, non este é un problema aillado do Concello de Narón, é dicir, é algo que, de feito, a empresa non ten capacidade para dar máis altas, co cual nós estamos, en este caso, atadas de PS+, para poder mellorar ese servicio. Por que? Porque a situación precaria desas traballadoras está aí, están a negociar un convenio que non se mellora, están, en este caso, non hai tanto persoal formado porque non é atractivo traballar e a maiores non é atractivo traballar en axuda no fogar, unha serie de cousas que exceden das competencias do Concello. Entón, nós estamos encantados de aportar dende o eido local calquer cousa para mellorar ese servicio porque consideramos que é esencial, pero evidentemente afecta a máis factores que non só o nivel municipal e encantados de sentarnos en calquera mesa para tratar de mellorar este servicio. De verdade que quede xa por diante. Pasamos a votar a proposta. Algún voto en contra? Algúnha abstención? Queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao seguinte, que é proposta en coacción do expediente de contratación para a xestión, organización, funcionamento e dinamización dos centros comunitarios integrados das Casas da Mariña, Manuela Pérez Sequeiro, Frente de Día.
e delegación de competencias na Alcaldía. Visto o ditame favorable por unanimidade da Comisión Informativa de Contratación do día 20, se propón ao Pleno incoar o expediente de contratación denominado Xestión, Organización, Funcionamento e Dinamización dos Centros Comunitarios Integrados das Casas da Mariña, Manuela Pérez Sequeiros, Centro de Día. Segundo, ordenar os distintos servicios a complementación dos trámites precisos. E terceiro, delegar na Alcaldía todas as facultades que como a contratación e corresponden ao Pleno, a excepción do acto de adxudicación e disposición de gastos a favor da empresa adxudicataria, publicando este acordo no perfil do contratante no boletín oficial da provincia. Algúa intervención? Pasamos entón a votar a proposta. Algún voto en contra? Algunha abstención? Queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao seguinte, que é número 8, proposta de levantamento de reparo e aprobación de recoñecemento extrajudicial da certificación de obra de ampliación da gradería do pabellón Campo da Serra. Co informe favorable por maioría, abstencións do Partido Popular, 3, BNG 2, PSD, PSOE 1, 5 votos a favor de Tega. Na Comisión Informativa de Contratación, Persoal Especial de Contas do día 20, proponse a Pleno levantar o reparo con efectos suspensivos á aprobación da certificación de obra número 1 de ampliación de graderío superior en pabellón de Campo da Serra por importe de 23.012,14 euros, aprobando ese mesmo o recoñecemento extrajudicial da certificación desta obra número 1 por ese mesmo importe. Algunha intervención? Román. Ben, pois traemos aquí este punto que principalmente é aprobar esta certificación final e poder levar a cabo o pagamento da empresa que fixo esta gradería no pabellón de Campo da Serra. Principalmente o problema foi a temporalidade, se presentou a factura e a última certificado de fin de obra o 30 de decembro, por eso non se pudo pagar no propio ano e por eso teremos este punto aquí para facer fronte a ese pago, nada máis. Algunha intervención? Jorge. Nós imos manter o noso voto de abstención por non votar en contra, porque entendemos que sí que existen razóns sobradas e xurídicas para votar en contra, pero entendemos tamén que a obra sí que era necesaria. Entendemos que a obra era necesaria por canto era unha obra demandada neste caso pola sociedade, en concreto pola sociedade que atinxe o deporte e outro tipo de actuacións nese ámbito cultural e deportivo, como era a ampliación do graderío do Campo da Serra. Pero non obstante, é chamativo que xa a figura un contrato menor, cando consta por rexistro de entrada neste Concello, a memoria, o 21 de novembro do ano 2023. Entón, hai tempo suficiente, desde o novembro do 23, ata que se, digamos, presentan esas ofertas económicas e se recurre o contrato menor para que se faga o que se ten que facer con a previsión e o que marca a normativa, que hai que sacar a licitación. Moitas gracias. Algunha intervención? Mais? Pasamos a votar a proposta. Algún voto en contra? Algunha abstención? Votos a favor? Pasamos ao seguinte, que é 9, proposta de nomeamento da muller do ano 2025. Proponse ao Pleno o nomeamento como muller do ano a persoa que se recolla na proposta dictaminada pola Comisión de Actividade Social. Algunha intervención? Pasamos a votar. Algún voto en contra? Algunha abstención? Queda aprobado tamén por unanimidade. Pasamos ao número 10. Proposta de compromiso de adhesión á futura Asociación de Concellos Galegos afectados pola autoestrada de peaxe AP9. Co ditame favorable por unanimidade da Xunta de Portavoces do día 24, proponse ao Pleno aprobar este compromiso de adhesión a esta futura Asociación de Concellos Galegos afectados pola autoestrada do peaxe AP9, estando a aprobación ao borrador presentado polo Concello de Abegondo, e unha vez constituída formalmente a bendita asociación, adoptarase el acordo de adhesión formal a la mesma, aprobando os estatutos que habrán de regir a mesma, así como compromisos de gasto, en caso de existir obrigas económicas polo Concello, facultando a Alcaldía ou persoa en que delegue para realizar as xestións e asinar documentos precisos para o cumprimento destes acordos. Algunha intervención? Pasamos a votar. Algún voto en contra? Explicar, perdón. Nós imos abster neste punto que decididevos o que facer, si que nos chama a atención, porque, claro, cando vimos o da asociación tampouco coñecíamos tanto as bases, o que fala, por exemplo, de conseguir que se pagase
o 100% de IBI da P9 cando esa exención rematou no 2024 e agora no 2025 xa cobran os concellos e tamén vimos que unha das cousas que pedimos, supoño que terán que revisar eses estatutos, é pedir unha serie de descontos cando dentro do Bloque Nacionalista Galego é ben sabido que o que pedimos é a gratuidade da P9 e que pasa a ser xestión 100% pública e dependente da comunidade autónoma. Entón, realmente o que pide esta asociación nos parece moi pouco e que ao mellor ten outras intencións, pero desde logo agora mesmo o que aparece por escrito nos parece que está obsoleto e por iso tampouco podemos votar favorablemente. Algunha outra intervención? Pasamos entón a votar. Algún voto en contra? Algunha abstención? 3, Votos a favor? 17. Pasamos ao número 11, que proposta de lanzamento de reparo e aprobación do recoñecemento extrajudicial da certificación de obras número 1 da obra montaxe da pista hockey patins no pabellón do Val. Visto que está en favor da maioría, un voto en contra, o Partido Popular, 2 abstencións, do BNG, Partido Socialista, votos a favor de Tega, na Xunta de Portavoces, se propón ao Pleno levantar o reparo con efectos suspensivos a esta aprobación da certificación de obra número 1 de montaxe de pista de hockey patins no pabellón do Val, por importe de 17.700 euros e aprobar o reconocimiento extrajudicial desta certificación. Algunha intervención? Ramón? Ben, neste caso é un punto similar, por non decir igual ao número 8, que é levantar ese reparo para facer fronte ao pago á empresa que realizou esta obra, que tamén ao presentarse o último día do ano, pois non se pudo facer efectivo ese pago e por iso se trae este expediente. Unha intervención, Olaya? Jorge? Grazas. Bueno, nos neste punto imos votar en contra. Ten razón, neste caso, o Concello de Terra Galega, que é un punto idéntico ao que se tratou antes, precisamente o reparo do Campo da Serra. Tan idéntico é que a mesma empresa subcataria. Outra vez se vai ao procedimento, neste caso, dos contratos menores, cando precisamente a memoria se presentou o 4 de agosto do ano 2023 para facer precisamente ese montaxe da pista de hockey. Pero non só son as razóns, neste caso, xurídicas de que se acuda a figura, neste caso, o contrato menor. Nos estamos a favor de que se acuda a figura do contrato menor, porque precisamente moitas veces dá esa xilidade aos concellos para que poidan facer cousas. Que pasa? Neste caso, entendemos que esta obra non era demandada pola veciñanza, e máis en concreto pola veciñanza do Val. Era unha obra, precisamente, que o único que veu xerar son máis perxuicios que beneficios, con tal de favorecer, igual é a miña opinión, con tal de, digamos, quitarlle un club a Ferrol para traer o Panarón. Penso que era o que se estaba persiguindo, porque senón non ten outra explicación. E a costa deso, que fixemos? Pois fixemos penalizar os nenos e nenas que van ao CRA, que ahora mesmo non poden facer actividades deportivas de ámbito de fútbol, neste caso baloncesto, e non é que o diga eu, aí está a AMPA que o está dicindo. Simplemente, se me quere contradicir a min, contradiga a AMPA. Isto é moi sincero. Contradigan a AMPA, porque é o que está publicando a AMPA, é o que está dicindo a AMPA. Pero non só iso, había un club senior que xogaba ali a fútbol, que ahora xa non pode xogar. Eso tuvo que ir para Neda. Entón, son esas cousas cando se goberna, neste caso, por gobernar, como van vostedes. Sin ton nin son, sin xeito. Non teñen as instalacións porque aquí non había unha cultura para o hockey. O que fan é, traen, non sei as negociacións que farían con ese club, lles ofertaron precisamente estas instalacións. Convéncenos, non sei a que tratan, e no ano 2023 presentan esa memoria por registro e acuden á figura do contrato menor a facer a obra. Por certo, non había os materiales e houve que requerirse, neste caso, a dirección de obra técnica, externa, por suposto, para que justificara por que se demorou esa obra. Esa obra que precisamente, por ese contido que tamén se lle dá no ámbito escolar, se podía haber feito no verán e non prexudicar tamén aos nenos e nenas tamén nos meses de inverno. Moitas gracias. Outra intervención, Olaya? Sí, boas tardes de novo. Eu creo que aquí houve un problema de comunicación, non? E creo que sinceramente, creemos que non se actuou de mala fe, sino que non se deron conta de que realmente inutilizar un pabillón para ou monopolizar unha actividade nunha parroquia como a do Val, onde hai tantas actividades, hai un colexio que utiliza ese pabillón e unha serie de actividades que fan os veciños e veciñas e festas
e unha serie de cousas que era importante a ter en conta. Entonces, que é o que nos preocupa? Que despois deste problema nos actúe de maneira diferente, algo que nos xa reclamamos no seu momento como BNG, falamos co Concelleiro de Deportes e dixemos que estaba vendo este problema, xa había problema para que, por exemplo, cando eran as horas de educación física, colocar as colchonetas, había unha serie de problemas que xa se estaban albiscando no inicio da obra e se continuou e repito, creo que ao final a comunicación é o todo e en política, non? A propia definición de política e das persoas, non? Que decía Aristóteles que somos seres políticos e sociais, implica que haxa que falar para atenderse, sobre todo cando se confrontan diferentes intereses e que neste caso non teñen culpa nin o clube que fai un gran traballo, nin os veciños e veciñas que se están a queixar. E que nos atopamos que hai un ABC, un modus operandi que xa vimos en outras ocasións por parte de Terra Galega e que cando non hai consenso se busca confrontamento, botarlle as culpas a outras. E como se sabe que o malestar non é de hoxe, inténtase avanzar cara a ese sentido e pensamos que non se debería de actuar así. E logo, por unha banda, pois o que se explicaba con anterioridade, o que se presenta aquí, non ten que ver directamente con iso, pero sí é pagar por un traballo para unhas obras que se realizaron no pabillón. En principio, non habería problema, pero ven cun reparo no que se amosa a preocupación porque no informe somiten requisitos ou trámites esenciais da normativa aplicable e que, ademais, de maneira reiterada, podemos comprobalo mesmo co acredor, neste caso, que aparece, que xa fixo outros traballos para o Concello en contextos similares, polo que pensamos que se debería de actuar ao respecto e pedir 3 orzamentos, para que non haxa a sospeita de favoritismo por parte do Concello de Narón. Pídennos a Alcaldía que levante este reparo, entendemos que se traia a pleno, mas pensamos que noutras ocasións das que se presumiron que se levantou o reparo directamente para non perxudicar e adiantar prazos, que se podía facer neste, xa que por nós non vamos responsabilizarnos de algo que faríamos de outra maneira e porque queremos darlle cabida a outras empresas para este tipo de obras e que se poidan presentar estes 3 orzamentos. Ademais, as queixas dos veciños e das veciñas van en aumento agora con esa obra rematada. Sabemos que o Concello ten que atenerse á lei que proíbe o enriquecemento inxusto da administración e que esta persoa mesmo pode denunciar o Concello e o Concello vai ter que pagar sí ou sí. Mas queremos deixar claro que un pabillón cheo de actividades como é o do Val, que utiliza un colexio, unha parroquia que, repito, é a meirande que temos en Narón, antes de actuar deberase falar e saber que se este era o lugar para a práctica deportiva dun clube que fai un excelente traballo dun deporte que no noso país non é maioritario e que teñen 3 categorías e que precisan, por suposto, apoio da administración. Pero igual ese pabillón non era oxeitado. Igual que a mellor tampouco era de sedes, porque xa o probaron, pero as unidades non lles deixan traballar e logo vemos como hai xente que pide a devolución e se teñen que ir á capela porque ese pabillón tampouco é o axeitado. Mais lles ofreceu a outras entidades ir ao Val e lles dicen que non, porque está inutilizado por culpa das reformas que se fixeron agora. Entonces, parécenos preocupante que o Concello, ademais, vai á Asociación de Veciños, cando existía, porque, digámoslo claro, hai 2 anos que non hai Asamblea Xeral no Val e iso tamén é preocupante, pero non existe, é dicir que os que estaban, as mesmas, que, por certo, agora protestan con motivos máis que lóxicos polo que está a acontecer con este pabillón, pedían daquela máis actividades, claro, sí, máis actividades, pero non unha en concreto que utiliza outros usos, porque a realidade é que as porterías están fora, as de baloncesto tamén están fora, e que que puidemos comprobar como si se tapan saídas de emerxencias, que pediremos un informe si se está cumplindo a legalidade, que esperemos que sí, e porque xa o preguntamos tamén a persoas que saben do tema, non uns calqueras como nós, o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego. E podemos decir, porque así tamén nos lo corroboraron, que a homologación está feita daquela maneira, porque, por exemplo, farían falta redes para rodear, porque lánzanse unhas pastillas
pastillas a grande velocidade que poden rebotar na parede e pode ser perigoso para as persoas que fan esa práctica deportiva ou a que comparten espazos, como se está dando caso nos entrenamentos, con outras actividades como pode ser kickboxing. Nós, por todo isto, non podemos apoiar o contido deste punto e esperamos que como BNG se faga outra maneira e que paremos co dime, dixo, pois falouse, non entendemos porque querían actividades, sino que se solucionen as cousas e non teñamos que vir ata aquí, a este punto, e sin poder levantar un reparo que consideramos que está xustificado. Nos, que o que queremos? Pois queremos que os veciños e veciñas teñan lugares onde compartir espazos, puntos de encontro e máis parroquias con vida, activas, con puntos con centralidade, núcleos de centralidade parroquial, como podemos ver en Noval, sitios onde compartir espazos. Bueno, temos o exemplo desta pequena grande parroquia que conforman todos os valexos e valexas con moito orgullo e que gozamos, por certo, todas as naronesas e naronesas. Por todo isto non podemos apoiar o que aquí aparece. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, desde o noso grupo consideramos, e se lle fixemos saber xa na xuntanza de voceiros, de que entendíamos que non había sido unha boa decisión montar esta pista de hockey sobre patins no pabellón do Val. E explicamos e nos creíamos que quedara ben entendido desde que non vía ir a pleno, que iba a intentar buscar unha solución, unha alternativa para solventar esta problemática que temos. Vostedes me dicían, mesuraban que se podían seguir facendo actividades como era baloncesto, como era balonmán, como era fútbol sala. Non é certo, non cumple a pista. Hai unha solución que a poden facer e que deberían de facer que fora desmontable como é noutros casos. Sendo desmontable sí que se podrían facer todas as actividades. E hai sitios onde son pistas deste tipo e son desmontables. Iso é como se debía facer. E despois, a segunda parte de todo isto é que non podemos entender como se fan as cousas sin ter unha transparencia e, sobre todo, falar ca xente do entorno, cas persoas, cas entidades, cos clubs, co colexio que teñen ali actividades a diario. Cando agora é moi complicado. Vostede me negaba, pero non é así. É a realidade. Unha profesora, cando vai cos chavales de primario e infantil, hai moitos chavales que non se ven por encima da valla. E que teñen un problema para pasar as colchonetas, teñen inconvenientes grandes, onde hai máis de 100 chavales nese CRA, que creo que desde este goberno se defende os CRA. Bueno, pois, non vayamos deixar sin un espacio para que poidan facer as actividades con todo como corresponde. E despois temos actividades que organizaba a AMPA, actividades que organizaba a asociación, como ben dixo Olaya, a asociación, bueno, pois levamos 2 anos nun sistema que está como está, non? Entonces, eso é realidade. Vostede, de verdad, señora alcaldesa, despois do que falamos outro día na Xunta de Voceiros, trae isto ao pleno convencida de que este cumple ca emerxencia, ca autoprotección. Vostede, de verdad, que está convencida deso? Teñena mal informada. Teñena mal informada, de verdade. É triste. Pero pensen a realidade. Creo que, pola miña parte, fui moi claro ese día xa, na xuntanza. E entendemos que nós non podemos apoiar isto e, ademais, creo que hai un reparo suspensivo non exclusivamente por a instalación, senón polo proceso que se realizou. Creo que hai un abuso de contratos menores, como ben se dixo aquí, con coincidente cas mesmas empresas. Creo que se debe de mellorar. Non podemos entender que 2 actuacións que se fan no ano 2024 en instalacións deportivas, as 2 veñan con reparo, por facerse tarde mal de aquela forma. Creo que non pode ser. E creo que deben de telo en conta. Mire que xa na legislatura anterior, en moitas ocasións, insistimos neste tema. A verdade é que deron a calada por resposta e seguiron tirando para diante. Pero algún día íbanse encontrar con esta problemática. Entonces, eu sinto pola empresa, porque a empresa fixo un traballo, comprou uns materiales, pero a realidade é que vostedes fixeron mal un traballo, engañaron ao propio empresario.
Ben é certo que no anterior, que era da mesma empresa, admitímosles que lle levantaran o reparo. Sí, que é a mesma empresa, no anterior. Que ao mellor tamén podíamos falar e decir algo aí. Pero entendemos que ao final as empresas son prisioneros de decisións políticas mal feitas. E non veña a dicir que a culpa, como dixeron algún día de outras cousas, que a culpa é da oposición. Non, porque se falamos do deporte, como está incluído nesto, que non teñan axudas, subvencións, deportistas individuales, non é culpa da oposición, é culpa de vostedes. Entonces, iso é a realidade do que está pasando en Narón. E nos entristece, de verdad, porque creo que lles dixemos en moitas ocasións como se deberían facer as cousas. Que non é todo tirar para diante, hai uns procesos administrativos, sí, xa sei que non lle gusta, que lle chosca o ollo ao seu concelleiro, pero a realidade é o que está pasando. Claramente, nós, como votamos na Xunta de Voceiros, volveremos a votar en contra. Nada máis e moitas gracias. Algunha intervención? Iván. É verdade que eu, boa tarde a todos, creo que este país nos temos que extinguir. De verdade que en algún momento nos extinguimos. Poñer hoxe aquí que se trae para levantar, sí, non poñas a cara. A este ritmo, este país nos temos que extinguir. De verdade, porque realmente que me digan que unha mestra que non pode vixiar os rapaces por culpa dunha pista de hóquei que é cerrada. Eu estuve un outro día ali cando veo a federación para dar de alta a pista e homologala para poder xogar. Estaba a mestra ali, se lle preguntou ali diante dos membros da federación e máis da rapaza que é a presidenta do club, se tiña algún problema coa pista. Dixo que non tiña problema ningún, que o único problema que tiña é que tiña que andar un pouco máis para meter as colchonetas para dentro. Que digamos, que meter unhas colchonetas por unha porta, que teñas que andar 10 metros, que sea un estorbo para facer unha actividade, é que me parece increíble. Porque é mover unhas colchonetas para entrar por unha porta. Antes, claro, cruzaban de frente, pero agora teñen que andar 10 metros para entrar por esa porta. É igual que se lanzámolas por aquí, non, hai que entrar pola porta para a pista, pero nada máis. Pero hai moitos máis concellos que teñen pistas de hóquei, Non Sanche fixose unha pista de hóquei. Xoga só o fútbol sala, xoga só o baloncesto. Verdad que se xoga? Cumple as medidas. Sí, as medidas que teñen as pistas varían e teñen un mínimo e un máximo. A pista de balonmano, a pista de baloncesto, non sei se saben, que é bastante máis pequena que unha pista de fútbol sala. Non hai máis que meter as canastas para dentro e xogar ao baloncesto. E agora vou explicar o inicio do hóquei no Val e despois valoraremos. O pabellón do Val fai 4 anos estaba inutilizado. Inutilizado quere decir que nada máis que se utilizaba para o cocido do club do Val e máis para facer o entroido do local social. Inutilizado, non había actividades. Fai 4 anos non había actividades nese pabellón. Cando estaba o meu compañeiro concelleiro Oreona en Deportes, se puxo en contacto nunha reunión coa Asociación de Veciños, que o chamaron, que querían empezar a facer actividades no pabellón. Se empezaron a mover actividades para ali, se puxo o quimbosi, fan o boxeo, fan actividades á Asociación de Veciños. E apareceu a oportunidade de que un equipo de hóquei necesitaba unha instalación para xogar ao hóquei. Daí naceu o Hóquei Narón. Nestes 2 anos, ou ano e medio, o club foi medrando e necesitaba unha pista para poder xogar partidos federados. Se fixo unha memoria, se contratou e se levou a cabo a instalación dunha pista a través dunha memoria. Quero dicir, se queren mañá ou hoxe lles paso o teléfono da presidenta da Federación de Hóquei, que ustedes poñen en duda a pista de hóquei, na que din que ojalá que moitos concellos por aí adiante teñan unha pista como esa. De verdad, poden chamar por teléfono e que lles digan a opinión
que lles digan, eu dou o teléfono da presidenta da Federación, que lles digan a opinión sobre a pista de hockey que hai en Narón. A profesora entran os rapaces adentro e ten os rapaces dentro da pista de hockey. Se ten que salir un rapaz afora, os aseos, desde unha esquina da portería tampouco veo os rapaces cando van aos aseos. Me refiero eu. E despois, decir que a veciñanza do Val non quere a pista de hockey, habería que mirar se realmente é toda a veciñanza do Val ou unha sola persona. Ou dúas persoas. Porque eu falei con esa rapaza da AMPA que me chamou por teléfono e poñía a pista de hockey como se fora a casa de Toñita de fai 20 anos ou 30 anos. Porque decir por teléfono que ben sabes que se os veciños do Val non queremos unha cousa, arrancámola e punto. A ver, me parece decir, falar de toda a veciñanza do Val que non quere a pista de hockey cando un equipo de hockey que ten 60 fichas, que está medrando, que os fines de semana se lle vai dar movimento ao Val, porque os equipos que ven xogar pola mañá quédanse para pola tarde, que vai haber xente que se queda a comer, que vai haber xente que vai ao local social, que vai haber xente que vai á cooperativa. Eu creo que se lle dá que non se lle dan actividades á zona rural, se non se lle dan actividades non se lle dan, se lle dan porque hai que quitalas dali. Realmente eu creo que non. A pista de fútbol sala, as porterías podense meter para dentro igual que se meten as de hockey. Están fora, cando meten as de hockey, quitan as outras, e cando se van os de hockey teñen que deixalas postas. E os pequenos, un pequeno de 5 anos ou de 6 anos, eu creo que non lle fai falta máis de 40 por 20 para xogar a partida do uso. E despois, a maiores, o pabellón de deportes é para facer actividades de deportes, non pensa o uso do colegio. Home, non lle fai falta o uso inteiro de todo o pabellón, me refiro, vale para facer as actividades dos pequenos, porque antes tiñan un pabellón bastante máis pequeno que é onde se fixo o comedor, bastante máis pequeno que todo o pabellón agora. Eu creo que poñer o AMPA de excusa, eu creo que non vale, porque realmente eu fun por semana ali, cando fan as actividades, fan exactamente igual. Exactamente igual. A profesora está facendo exactamente igual as actividades. Exactamente igual. O único que ten que fazer cando mete o material é entrar por unha porta. Ten unha porta de 1 metro, ten outra de 3 metros e ten outra porta máis de 1 metro. Pola porta de 1 metro, as colchonetas entran perfectamente o cualquier material. Agora, poñer excusa de que non poden meter o material para dentro ou que non se poden meter as porterías, eu creo que non é. Despois, creo que realmente o que ven aquí hoxe é que se lle pode pagar a unha empresa. Se lle pode pagar a unha empresa. É unha das cousas dos reparos, eu entendo, en Narón o ano acaba o día 15 de decembro, non acaba o 31, acaba o día 15 de decembro. Entón, as empresas que traballan hasta final de ano, pois, pasan estas cousas e hai que traer este recoñecemento. ¿Alguna outra intervención? Jorge. Bueno, creo que estamos ou errando o tiro ou perdemos de perspectiva o que estamos tratando aquí. Non estamos discutindo ni estamos poñéndonos en contra do hockey. Nos valoramos o hockey. Valoramos que o deporte base, cos nenos fan actividades, e o hockey nos parece unha actividade tan boa como as demais. Nós o que estamos falando é distinguir as prácticas que fai Terra Galega precisamente de falta de transparencia, falta de diálogo e, sobre todo, de ese intercambio de opinión en saber que é o que pensa, neste caso, o que está enfrente. Eu me gustaría dicir a Terra Galega que non é Narón. Narón é máis que Terra Galega. O que non pode ser é que se inutilice unha pista dunha parroquia porque o decida Terra Galega. O que ten que facer Terra Galega é aproveitar esas ferramentas de diálogo que ten, como esa empresa que pagamos e que nos costa a todos os veciños e veciñas 50.000 euros de participación ciudadana, falar coa parroquia. Vamos sondear na parroquia que parece facer unha pista de hockey, pero explicarlle a xente que se a facemos como a queire facer Terra Galega non se vai poder facer outra actividade.
Ou podemos ir a un procedimento transparente que nos custe un pouco máis e que sexa desmontable, pero eso sí, teñamos que ir a un proceso de licitación. Ese é o que ten que extinguir aquí. E creo que se hoxe, ao final, se dá o resultado que parece que se vai dar, vai ser a primeira vez na historia que Terra Galega vai levar un reparo que non vai poder levantar neste pleno. Eso é o que vai acontecer. E o que vai acontecer é que para a seguinte ocasión Terra Galega pois vai andar, neste caso, pois con máis cuidado e vai facer as cousas como ten que facer. Nos, claro que sentimos que a empresa teña que acudir a un procedimento de vía judicial, claro que sí, pero bueno, tamén está cobrando outra factura. Entón, bueno, pois sinto pola empresa a súa falta de xestión. A próxima vez, pois, cando a inviten a participar a un procedimento, neste caso de obra menor, de contrato menor, pois, igual terá as súas reservas de participar. Moitas grazas. Algunha outra intervención, Olaya? Sí, paréceme grave, teño que decilo, que se utilicen conversas privadas telefónicas como argumentario. Unha mostra máis dos problemas de comunicación que se poden dar. Non me parece nin necesario e incluso paréceme grave de cara a faltarlle o respeto ás veciñas e os veciños. E creo que unha das cousas ás que nos temos que deber é a humildade. Falaba o concelleiro de que hai 4 anos enumerou as actividades, teño que decir que eu desde hai 4 anos fun a bastantes máis actividades das que se enumerou agora mesmo, e é verdade que antes do 2019 ese pabillón non tiña actividades. A partir do 2019 encheuse delas. Hai algo que apuntou Santalla, no que sí que é verdade, antes na escola había un ximnasio que logo quedou en comedor. Ben, ese ximnasio era pequeno, outra cousa que na escola, como logo se utilizou o comedor, se lles permitira sair afora e facer uso do pabillón. E se fai uso do pabillón, e é importante, a partir dese todas as semanas, polas mañás se enche o pabillón de nenos e nenas, e ora é verdade, pois 10 metros, por exemplo, para infantil, para unha educadora ou educador de infantil que ten que desplazarse, coller as colchonetas e non perder os nenos e nenas de vista, porque os recortes en ensino están aí e non vai ter persoal de apoio para que os sigan, pois pode ser que un neno saia do recinto, que, por certo, xa non está no seu recinto escolar. Entonces, bueno, é complicar as cousas. E é verdade que os recortes en ensino fan que estean en gimnasios, claro, sí. Houve un momento que na Gándara os nenos de infantil facían en un cuartucho gimnasio ou nun instituto de Ferrol nos corredoiros do propio instituto, pero eso non é. Temos un pabillón ao que fai uso e que creo que deberíamos de estar orgullosos e orgullosas que haxe, porque ademais aquí se ten presumido neste pleno do número de pabillóns que hai en Narón. Pois vale, pois entonces por que non se utilizou outro pabillón para esta actividade? Porque a realidade é que na parroquia do Val a día de hoxe fanse moitas actividades nese pabillón. É máis, eu teño estado aí na parroquia e estar aberto o pabillón polas tardes, estar rapazada xogando fútbol sala, sí. Eu teño visto. Esa é a realidade, non? Entonces, usos hainos para a práctica deportiva e para non a práctica deportiva, pero ao final nunha parroquia necesitan espazos, é verdad, para as súas festas e para os seus puntos de encontro, para realizar un agosto, que, por certo, este ano tampouco se chegou a facer porque organizaba a anterior asociación de veciños. É máis, houve un equipo de fútbol senior que se lle ofreceu facelo no pabillón porque estaban a facer en sedes e xa comentei o problema de humidades e non lles valía por como está agora o pabillón e como se fixo a obra para a actividade deportiva, neste caso de hóquei. E outras actividades que non se chegaron a facer, teño que decir, porque eso tamén o sabemos, pedían permisos para usar o pabillón e a mellor dende a Concellería de Festas non se lles daba o permiso hasta un día antes, co que buscaban outras alternativas. Ese tamén é outro dos problemas que temos en Narón, pero un máis que nada creo que, como non tuvemos información en tempo de cando se iban a facer as obras, cando se empezaron a facer, é verdad que se comunicou e eu pregunteiche se podía facilitar o teléfono desa persona que
que te chamou, creo que é importante que entendamos que a comunicación é o todo e se agora hai un conflito intentar resolvelo e nestas semanas que se chegue a un acordo ou que haxa solución, porque o que está claro que como está agora nin contenta ninguén e agora vense con un reparo que nos creemos que está, repito, máis que xustificado. Algúna outra intervención? Germán. Gracias, señora alcaldesa. Aunque insistir un pouco no mismo que falamos antes, a verdade é que se vamos a tempos atrás, como falaba o señor Santalla, pois creo que na participación ciudadana no programa non estaba facer hockey no val, ningún sitio parecía. E houve ali reunión sobre ese tema. Entonces, isto foi unha cousa que surxeulle a vostede e dixo hai que poñer a pista e a facemos. Iso é unha das realidades. Entón, aí fai falta de comunicación. Pois, outro tema que entendemos é que vostede falou con esas persoas e por que non falou antes de empezar a obra? Esas persoas que o chamaron, se son persoas representativas da parroquia do Val ou das Ampas ou do colexio. Creo que debería de haber tocado todos os paus para falar ca xente que pode ter ali representación en algunha asociación, en algunha actividade que se faiga nese pabellón, para non chegar a esta situación, porque é unha situación complicada. Ora, vostede ten que ver se o que se fixo se pode transformar nunhas desmontables. Ten que ver esa posibilidad porque se pode facer. Non sei se esas poderán ser ou non. A segunda parte, usted me fala de pistas, de medidas, de que cumplen, si, cumplirán, pero nese caso non cumple os mínima, non cumple os máximos para poder xogar a fútbol sala, nin para poder xogar a baloncesto cas vallas postas. Se usted retira as vallas, podráse seguir facendo esas actividades. Si, non dé a cabeza que é a realidade. Porque usted sabe que o fútbol sala e baloncesto teñen que ter un marxen de separación da pista onde está a pista marcada, do límite do campo. O sabe de sobras. Ese non, que é técnico en deportes ou é o concelleiro de deportes, oye, pregunte e demóstreme o contrario. Iso é a realidade. Non nos queira vender algo que non é, que non cumple. Vostede quere nos vender porque sempre estuveron vendendo cousas que non cumplían. En este caso é unha delas. Entonces, nós non podemos pasar por aí, nin vamos ir por esa línea, porque o advertimos outro día. E creo que somos moi coherentes e moi razonables. E cando, neste caso, queremos, pois, lóxicamente, eu dixen antes, eu vou repetir, que hai unha empresa que está, pois, collida porque non se lle pode pagar unha factura, pero sabemos por que é. É porque vostede non fixo un traballo, non fixo o traballo previo para poder instalar eso e que agora non tuver estes problemas. Iso é o que está ocurrindo neste caso. Por lo tanto, búsquenlle solución, búsquenlle alternativas, que as poda haber, ou posiblemente, claro, vai supoñer un coste económico superior, porque se fixo tal. E despois, tal como está feita a pista ahora actualmente, tamén me gustaría saber se cumple, se usted ten un informe de que cumple a autoprotección de emerxencia no caso de que haiga un problema dentro dese pabellón. Por o que me informaron, a min non, pero vamos deixar a que un técnico o certifique e o faiga o presente de conforme cumpre, que é fundamental, porque alguén cando pon unha firma nun documento sabe o que se expón. Entón, por lo tanto, faraio coa perspectiva de que sea real e verdade o que está dicindo. Por a nosa parte nada máis e moitas gracias. Alguna intervención? De verdad que me diga, eu creo que non me escoitou, que me diga que se me ocorreu a min montar a pista, cando lle explico que este é un traballo que xa viña do meu compañeiro anterior, eu non sei, me refiro, non me escoito, cando a mí non se me ocorreu, xa se ocorreu a pista de hockey, xa se ocorreira ao meu compañeiro. E eu, como era un proxecto que tiña el, xa o levámoslo adiante, claro que sí. Pero volvemos outra vez ao mismo. En Narón,
non todo é fútbol sala. Non todo é fútbol sala e non todo é fútbol. Temos 9 pabellóns. 9 pabellóns. Non hai por que xogar ao fútbol sala nos 9 pabellóns. Non hai por que xogar. E despois, nos pabellóns municipales, que se fagan actividades sin estar autorizadas polo Padrón de Deportes, non pode haber naide xogando pachangas, porque para usar un pabellón hai que solicitarlo. Non pode haber naide xogando pachangas. E depois tamén me gustaría saber cales son as actividades fora das que dixen, cales son as actividades que foi a ver usted ali fora do que dixen, porque realmente as actividades que hai ali é que invoxen. Boxeo, gimnasia e o hockey. E os rapaces do colegio pola mañá, porque se excede o uso, porque claro, no colegio non teñen pabellón, entón se excede o uso para que utilicen o pabellón. Pero volvemos outra vez ao mismo. Que me digan que a profesora non pode atender os pequenos cando un pabellón está cerrado, a profesora cando ten os nenos dentro do pabellón, van os nenos para fora. Van os nenos para fora do pabellón. Xa se iban antes, entonces. Porque agora ten dous huecos, ten a pista de hockey dentro e máis ten a porta do pabellón. Entón xa se iban antes os pequenos, ou xa se podían ir antes, porque unha vez que ten os pequenos dentro do pabellón e están cerrados ali, onde se van ir? Por iso que poñer excusas e despois perxudicar a unha empresa. Iván. Eu creo que está suficientemente debatido. Non, por alusións. Eu en ningún momento dixen pachangas. Dixen que había rapaces e rapazas xogando fútbol que entendo que terían os permisos necesarios. E máis, dixen, é unha pena que non este hoxe que levaba a Consellería de Festas, que sei de actividades que se pediron e non se chegaron a realizar porque se lles deu o permiso un día antes de que cando se iban a facer. A Conselleira de Festas está aí. Mira, son unha cousa porque creo que tratamos ou tratáchedes de levar en este caso un punto por algo que non é en este caso o obxecto deste pleno e a decisión de se pon ou non esa pista de hockey. O que estamos aquí é levantando un reparo para poder que unha empresa pague por unha obra que ten realizada correctamente e se poña en dúbida que ni siquiera había 3 ofertas. A ver, quero dizer, nós non facemos as cousas mal. O contrato menor está legalmente é unha das opcións que temos legais para poder levar a cabo. E en este caso, evidentemente, hai pedidas 3 ofertas a José Carlos García Fernández, a Construccións Metálicas Pita Díaz e a Proinor Cedeira. É dicir, deixar aquí ese pozo que se fai sempre de que as cousas están mal feitas, a verdade é que ronda bastante, xa non sei con que palabra definilo. O contrato menor existe dentro da lei e nós é o que levamos a cabo en esta ocasión. O motivo de que se presente ou de que se traia hoxe aquí para que todo o mundo sepa é que evidentemente esa factura se presenta, creo recordar que pon por aquí, o día 27 de decembro de 2024, porque Dirección de Obra xustifica esa tardanza por esa suministración dese material, non se pode facer no plazo establecido, se vai fora de plazo, evidentemente por iso hai un reparo, algo que prevé a lei, e por iso vamos a deixar de pagarlle, en este caso, a unha persoa que fixo o seu traballo e que, en este caso, moi ben feito, que de feito, dende a Federación nos pideron o teléfono para que poida replicar en outros espacios algo similar. Iso é o que vamos a facer hoxe. Vamos a deixar de que unha empresa non cobre, que teña que ir ao xulgado a facer unha reclamación e que nós vamos a ter que gastar unhos gastos, en este caso, en abogados para poder, evidentemente, darlle razón e pagarlle o máis pronto posible. E despois falar aquí de que queda inutilizado o pabellón. A ver. Se mostran a continuación en outros núcleos e cidades gallegas como Vigo, Santiago, Ordes, Carballo, A Coruña, Oleiros, entre outros, totalmente normalizado el uso de pabellones para cualquier tipo de modalidad deportiva junto al hockey. Ahora tamén se incorpora Ferrol. Eso no momento que fixeron a pista de Ferrol. É dicir, que se comparte con moitos outros concellos. Eso sí, se pode compartir en outros concellos, pero no Val non. Por que? Non o sei. É dicir, as porterías se poden mover e, de feito, o hockey, cando se vai, ten que deixalas, o acordo que as deixe colocadas, para que o día seguinte o centro escolar que lle prestamos o uso dese pabellón, que non teríamos por qué, pero entendemos que xa que está ali esa instalación e o podemos facer, así se fai, poida facer uso del. Fai uso del, desas porterías, si quere, pode facer uso.
en este caso das canastas, porque se pode mover e realmente, como ben decía Iván, eu non estaba presente, eu falei coa directora, pero el sí, cando se falou coa profesora, o que lle din é, sí, temos que camiñar 10 metros máis. Pero seamos serios, ese pabellón está pechado. Ese pabellón, cando antes iban ao baño e a profesora se quedaba na pista, tampouco veía os nenos que entraban no baño, non os veía. E agora mesmo, con doble cerrado, eu creo que non se vai escapar ninguén, de verdade. E que quitamos un equipo senior que ni siquiera era da parroquia para que vaya a xogar a outro tal, para dar cabida, en este caso, a equipos de todas as categorías ou de casi todas as categorías do hockey, sí. Que potenciamos en este caso que exista os deportes minoritarios e favorecelos, sí, e que pretendemos que conviva en este caso coas actividades que se facían en ese pabellón tamén, porque non inutiliza para nada. E ese plan de prevención evidentemente que o posibilita. E o que queremos é darlle, e en este caso, ben decían, un pabellón que estaba, por decir así, infrautilizado, poñer en riba da mesa máis actividades que se poidan levar a cabo aí. E repito, isto é anecdótico, porque en este caso non se está decidindo en este pleno se se fai esta pista deportiva ou non. O aquí estamos decidindo é se a esta persoa, a esta empresa, JC Metal, se lle vai a pagar por un traballo que fixo. E creo que polo que avanzáchedes, non, que terá que ir ao xulgado e que realmente, de verdade, quero clarificar que non existe absolutamente nada mal feito en esa tramitación dese contrato menor. Estou en este caso acompañada tanto por dous técnicos municipais que me corrixan se estou dicindo algo que non é correcto e que senón, pois non. Outra cousa é que se considere, que aquí sí que aparece no informe da intervención, que se fai un uso, non sei como poñía, ben, é unha cousa, pero é unha figura que está plenamente recollida na lei que se pode utilizar. Entón, non veñamos aquí a utilizamos cando queremos e agora que non tal. E en outro caso, si levantamos ese reparo en condicións iguales ou incluso peores, porque ni siquiera había unha justificación, en este caso de un técnico para tal, e en este non o facemos. Porque aquí non estamos decidindo si pista de hóquei sí ou pista de hóquei non. Aquí estamos decidindo se unha empresa que fixo un traballo se lle paga ou non se lle paga. Pasamos a votar. Algún voto en contra? Algúnha abstención? Votos a favor? Pasamos ao seguinte, que é número 12, dar conta da información remitida ao Ministerio de Hacienda en cumprimento do que se establece no artículo 16 da Orden 2105-2012, cuarto trimestre de 2024. Pasamos ao seguinte, que é número 13, dar conta da execución dos orzamentos e dos movimentos de tesorería por operacións orzamentarias e non orzamentarias correspondente ao cuarto trimestre de 2024. Dase conta desta execución. Número 14, dar conta dos informes de cumprimento de pago de obrigas de morosidade e período medio de pago a proveedores do cuarto trimestre de 2024, Concello Padroado da Cultura e Cosma. Dase conta destes informes. Pasamos ao número 15, moción do Grupo Municipal do BNG de ampliación, mellora e mantemento da Estrada da Fraga da Parroquia do Val. Visto o texto da moción a que se propón que o Concello de Narón solicite as axudas a beiro do Plan Camiña Rural para o período 2025-2026. Actuación na Estrada da Fraga e que o Concello elabore un plan que recolla os requisitos da subvención e actuacións noutro camiño até chegar ao importe da subvención de ser o caso. Nisto dictamen favorable, maioría, 3 abstencións do Partido Popular, 8 votos a favor de TEGA, BNG, PSDG, PSOE. A Comisión Informativa de Obras, seu presidente, propón ao Pleno adoptar o dictamen neses termos. Sí, grazas, alcaldesa. Ben, igual que pedimos por rexistro outras axudas, decidimos usar unha das mocións de febreiro para isto, ante preocupación de saber que hai subvencións que se perden por non presentalas en tempo. Véxase os 21.000 euros perdidos nas subvencións que se dan, ademais, de maneira directa dende a Deputación para a limpeza de praias, e máis polo motivo que se dixo, creemos que ten que ser a parte política quen este pendiente destas cousas, senón de se os traballadores ou traballadoras están de baixa ou non, que teñen todo o seu dereito, e se así o caso, esperamos que con unha pronta recuperación ou outras que non se piden porque din que para mantemento de persoal como as de técnico deportivo na Deputación, que vimos de aprobar unha moción, e non se sabe que non é só para o mantemento persoal, sino para a nova contratación de persoal técnico. Tamén se sacaron axudas. E iso, como xa registramos nesta, que tamén se falaba
da Consellería de Medio Ambiente, que hai un diñeiro asignado pequeno, máis importante, como por exemplo, pola afectación que temos do parque eólico e como compensación, e no que pedíamos a Aldea Nova, dixemos, pois vamos a registrala, fixémola hai un par de semanas, vimos que uns días despois, ao final desa semana, antes de rematar, se registrou o Concello a solicitude, cousa que, por certo, nos alegramos. Creo que agora na xunta última de goberno desta semana tamén se aprobou participar nesas axudas. Ben, entendemos que se aprobará por unanimidade esta moción, non a retiramos, aínda que vemos que están todos os procedimentos, para que se teña en conta e que poidamos comprobar que efectivamente se ten en conta este vial da estrada da Fraga no Val, agora que hai obras na estrada do Baltar, que esta rotonda da Concha se están facendo obras ali, que, por certo, rotonda que houbo que levar ao Parlamento Galego, nunca pensei que unha rotonda tería que levar o BNG para que a Xunta decidir a facer esa obra e que, como se nos explicou en comisión, se vai facer chegar a un tramo da estrada da Fraga. Así que mantemos esta moción para corroborar agora sí que estas axudas non se perden e que o Concello faredes desde o Concello faredes o voso traballo tamén incluindo este vial. Moitas grazas. Alguna intervención? Ben, polo que se deixa caer, vamos a entender que non siga o criterio de algunhas sí, algunhas non. Entón, se algunha vez se perde unha subvención neste Concello, responsabilizaremos tamén ao Bloque Nacionalista porque non meteu unha moción para recordarnos de que había unha subvención a cal nos podemos acoller. Entón, sí que éramos conocedores desta subvención. De feito, creo que se presenta esta moción o día 12, o día 14 entra polo rexistro deste Concello a memoria dese mismo vial que se está a falar aquí. De feito, lóxicamente, se vai a meter ese vial dentro desta subvención para levar a cabo esta axuda. Nada máis. Alguna intervención de alguén? Hola. A min a retranca gústame, entonces, como comezou aquí o portavoz de Terra Galega, fíxome gracia relativa. O que pasa que facer broma de que o Bloque Nacionalista Galego, que está na oposición, teña que usar unha moción para recordar subvencións que o traballo que lle corresponde a quen está gobernando, e repito, non perder outras, porque o das praias nos pareceu bastante grave, ademais esta anunción da prensa, claro, que nos deran as axudas cando non aparecíamos, e tivemos que comprobalo e efectivamente porque non se solicitaron as axudas que repito que son directas, pois sí, vémonos e se vemos algunha, pois farémolo a mellor outra vez ou pedirémolo por rexistro se non está en plazo ou así para que Narón non perda cartos e que todos os naroneses e naronesas hayamos beneficiadas como é nestas axudas que ofrece a Xunta de Galicia. Grazas. Outra intervención? Só unha cousa, nos vamos a votar a favor, pero sí que non é exactamente o que pena a moción o que nos presentamos, é dicir, había un proxecto feito encargado previamente a presentación desta moción e que sí que, en este caso, Camiño a Palancas e que corresponde a un trazado, unha parte deso que se solicita, pero non íntegramente, porque o proxecto xa estaba encargado antes, pero que sí que se dá, en este caso, solución a un tramo do que pedís aí, polo cual sí que vamos a votar a favor. Pasamos a votar. Algún voto en contra? Algunha abstención? Queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao seguinte punto, que é número 16, moción do Grupo Municipal do Partido Popular sobre a actualización do Plan de Emerxencias Municipal do Concello de Narón, PEMU. Visto esta moción a que se propón, instamos ao Goberno do Concello de Narón a revisión e actualización do Plan de Emerxencias Municipal do Concello de Narón, PEMU, despois de que transcorresen 15 anos dende a súa aprobación e elaboración, sendo moi necesario para poder manter a operatividade obxecto deste documento técnico obrigatorio por lei. Visto o dictamen favorable por unanimidade da Comisión de Desenvolvemento e Actividade Social, o día 20, a súa presidenta propón ao Pleno adoptar o dictamen nestes termos. Alguna intervención? Nuria. Buenas tardes a todas y a todos. Gracias, señora alcaldesa. Desde este grupo presentamos esta moción porque el Plan de Emergencias Municipal de Narón no está actualizado y necesita una revisión, ya que la sensación que da es que es un copia y pega del de Muxía.
Todos somos conocedores que la identificación de los riesgos facilita lo que es la puesta en marcha de políticas activas que minimicen el riesgo o prevengan la respuesta en caso de que se materialice el peligro. La gestión y el control de los riesgos requiere de la implementación de una serie de medidas preventivas, no solo en el caso de grandes desastres o catástrofes, sino también para otros peligros más habituales, de modo que se cree una cultura social en la que se establezcan protocolos de actuación, se informe conciencia y se establezca una correcta coordinación de recursos para dar respuesta rápida y eficaz ante las situaciones de emergencia que puedan presentarse. La Ley 5/2007 de 7 de mayo, Emergencias de Galicia, materializa la competencia asumida por la Comunidad Autónoma Gallega en materia de protección civil. Regula el Sistema Integrado de Protección Civil y Emergencias de Galicia, dirigido a adoptar medidas preventivas que eviten situaciones de riesgo, a actuar en caso de riesgo común y a proteger la integridad de las personas y de los bienes de titularidad pública y privada. Esta ley obliga a los ayuntamientos a la elaboración y aprobación del Plan de Emergencias Municipal, en base al cual se deben orientar las actuaciones en caso de catástrofe natural o cualquier otra incidencia grave, así como los planes específicos para hacer frente a determinados riesgos del municipio, tal y como se indica en la norma básica de protección civil. En la pasada comisión informativa de este mes se nos reconoce por parte del Gobierno la importancia de la actualización de este documento y se nos dice que aunque se elaboró hace 15 años, se han realizado las revisiones correspondientes para cumplir con la normativa vigente. ¿Dónde están registradas y publicadas estas revisiones? Ustedes son conocedores de la obligatoriedad del registro y publicación de dichas revisiones. Y al realizar estas armonizaciones con la normativa vigente y para comprobar la operatividad de tales actuaciones, se considera imprescindible que tanto el personal que está involucrado en él como la población en general ejerciten una serie de acciones encaminadas a minimizar los efectos de los riesgos en este ayuntamiento, implicando esto la planificación y ejecución de forma periódica de simulacros para comprobar que la implantación o mantenimiento de dicho plan ha sido efectiva y se ha llevado a cabo la correcta coordinación de todos los medios técnicos y humanos, porque todos sabemos que el papel todo lo puede. El caso es que lo que se recoge en ese papel sea posible llevarlo a lo que es a la práctica. De ahí la vital importancia de la realización de simulacros. Además, como ustedes saben, es obligatorio realizar periódicamente, al menos uno al año. No estoy sugiriendo que sea a un nivel general de todo el municipio, pero, por ejemplo, una situación en la que se dan situaciones, pues imagínense un escape de gas, con unas urbanizaciones, colegios, una situación en que entran en juego varios escenarios, sí, pues hay que saber si el plan que tenemos de emergencias, PEMU, ¿sí?, es eficaz y se puede llevar a cabo y qué actuaciones se llevarían. Y aprovecho la ocasión para preguntarles también dos cosas. Si en este último año se han hecho algún simulacro, ¿sí?, y si tenemos algún plan de actuación municipal específico. Gracias. ¿Alguna otra intervención? Ben, como se dixo aquí, pois nestes anos non é que fora un documento que estivera metido nun caixón, todo o contrario, se foron facendo actualizacións en función da normativa enviadas á Dirección Xeral de Emerxencias. Por exemplo, do ese plan de actuación municipal de inundacións, onde foi unha das modificacións que se fixeron este ano. Neste momento, ese documento está totalmente renovado, se estuvo traballando durante anos sobre el e ahora mismo está actualizado, solo pendiente da súa aprobación e a súa publicación tanto en Xunta de Goberno como en pleno deste Concello. Por lo tanto, esa labor se estuvo levando a cabo e ahora pues, traeremos a aprobación e publicación dese documento. Nada máis. Gracias. ¿Alguna otra intervención? Pasamos entón a votar a moción. Pues digo, claro. Bien, usted me está diciendo que se han hecho actualizaciones en el plan de emergencias, ¿sí?
¿Es correcto? Vale, usted sabe que cualquier actualización que se haya hecho en el PEMU tiene que estar registrada, ¿verdad? Porque tenemos un documento, ¿sí? Esto es un documento oficial, ¿sí? Que hay que cumplir. Y cada revisión que se haga, hay que anotar el número de revisión, ¿vale? Que se hace, el número de versión, la fecha, la descripción de la modificación, así como quién la aprueba, el cargo que tiene, la fecha y la firma. ¿Dónde están? ¿Dónde las puedo consultar? ¿Dónde podemos consultarlas? ¿Vale? Yo, si me dice dónde podemos, no hay problema. Estas revisiones tienen que estar registradas y publicadas. La población tiene que conocerlas, ¿sí? Para saber cómo tenemos que actuar ante una situación de emergencia. Y hay que hacer simulacros. ¿Cuántos simulacros se han hecho en el último año, en los 2 últimos años? ¿Dónde están esos simulacros registrados? Usted también sabrá, y su gobierno sabe, que cualquier simulacro que se haga, ¿sí? Tiene que, una vez realizado el simulacro, tiene que hacerse lo que es una investigación, un informe de ese simulacro, para saber si ese simulacro, ¿sí?, se ha llevado a cabo tal y como se recoge en la implementación del plan de emergencias que se hizo. ¿Dónde está? ¿Dónde están esas actualizaciones y dónde está ese simulacro? Esa es mi pregunta. Nada más. Gracias. ¿Alguna outra intervención? Pasamos entón a votar a moción. ¿Algún voto en contra? ¿Algunha abstención? Queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao número 17, moción do Grupo Municipal PSDG-PSOE para instar ao Goberno Municipal a creación de zonas de aparcadoiros exprés a carón das farmacias. Visto que esta moción que se propón instar ao Goberno Municipal a creación de zonas de aparcamentos exprés as posibilidades das farmacias por señalización clara y limitación de tiempo de estacionamiento, por exemplo, 15-20 minutos, además de reservar algunas de estas plazas para vehículos de persoas con movilidade reducida. Visto el plan favorable al sentimiento de la Seguridad Social del día 20, se propone al Pleno adoptar el dictamen en estos términos. ¿Alguna intervención? Jorge. Sí. Antes de nada, se me pediu comisión por parte de Terra Galega do grupo respecto ao segundo punto, os estacionamentos de, neste caso, movilidade reducida, se me pedía se eliminaba o segundo punto, que estaba de acordo, pero bueno, que ainda así que se eliminaba. Estuvemos comprobando, é certo que nas proximidades sí que hai plazas, neste caso, de apartamentos para estas persoas, e nese punto posimos retirarlo, ao fin e ao cabo de que, bueno, usted que votedes con unanimidade. Mira, non é, perdoa, pero non escoitei moi ben o que decías. Si podes... Non escoitaxe? Non. Non. Digo que na comisión, respecto ao segundo punto que leu o secretario, falaba de crear plazas, neste caso, neste punto, o segundo párrafo, o sea, ademais de reservar algunhas destas plazas para vehículos con persoas con movilidade reducida, se nos pediu unha comisión por parte do seu grupo a eliminación deste punto. Toda vez que, bueno, que había nas proximidades xa desas establecementos, os que xa había esas plazas. Bueno, estamos comprobando que nas farmacias que máis necesitaban, digamos, este aparcamento express, bueno, este aparcador express, porque sí que figuraban, non xusto enfrente, pero sí próximas a elas. Vais a retirar ese punto? Bueno, neste caso non é o punto, senón esa frase a raíz dese punto. E seguimos neste caso con a exposición da moción. Solo un segundo, se me permite. Retiramos, ademais de reservar algunhas destas prazas para vehículos de persoas con movilidade reducida. Sí, o que se nos pediu na comisión por parte da Terra Galega. Bueno, pero era para que todos tivésemos claro como queda. Vale, cando queiras. Bueno, traemos esta moción aquí porque entendemos que é necesario, precisamente, nestes establecementos, neste caso farmacéuticos, que se dedican, neste caso, á saúde das persoas, pois a xerar uns espazos para xerar aparcadoiros express a fin de atender esas necesidades que sempre son puntuais e limitadas no tempo e sempre son por urxencias, neste caso, da saúde médicas. Por lo tanto, vida conta de que moitas farmacias nas que, por menos, detectamos en Narón, pois sí que teñen ese estacionamento limitado, que é o que, neste caso, obriga a usuarios, en algúns casos, a realizar un estacionamento non reglamentario, a fin de evitar tamén esa demora nos tempos,
a fin de que se poida precisamente, pois, por esa razón de urxencia, pois atender a esas persoas, por realizar esta aparcadoiros express, a fin de que sexan limitados no tempo para que se poida dar servizo a esas persoas. Plantexamos que, neste caso, entendemos que moitas veces son necesarias pois, os motivos que expuxemos a nosa exposición de motivos, como son a atención das persoas con mobilidade reducida, que ainda que non fagan uso desas plazas, porque si que poidan, digamos, pues, estacionar preto dese establecemento, seguridade e comodidade, é dicir, a fin de que se poida pues, estacionar pues, con carácter próximo e non por en perigo pues, a circulación ou outros, neste caso peatóns, o complemento normativo de accesibilidade e, sobre todo, pues, un beneficio para a comunidade que ten uns servicios máis próximos. Moitas grazas. Hola. Xente pequena facendo cousas pequenas pode cambiar o mundo. Esta moción semella pequena, é fácil que se aprobe por unanimidade, pero é importante tela para mellorar a vida de todas, todos, todes. Iso sí, non esquezamos que ademais dos vehículos a motor, debemos facilitar ás persoas que acceden camiñando, que haxe seguridade en todos os lugares. E en Narón, xa non é pequeno, non este último punto, todo o traballo que temos que facer para conseguir isto. Dicir simplemente que nada, que votamos a favor da moción que presenta o PSOE para parabenizalos nesta ocasión polo feito de facela. Grazas. Germán. Gracias, señora alcaldesa. Sobre a proposta que se presenta nesta moción, o noso voto será favorable, pero somos conscientes que é insuficiente, non? Hai veces que para unha nai ou un pai é tan importante poder ir buscar unha bolsa de leite ou unha pouca froita que é unha aspirina. Por lo tanto, consideramos que Narón sabe que nos últimos anos hai deficiencias no estacionamento para o comercio de proximidade, o comercio local, e, por lo tanto, lle pedimos ao Goberno que busque alternativas para que non siga sucedendo esta problemática de ahora. Creo que vostedes saben perfectamente o que está pasando, a non ser que para vostedes sexa máis importante subir a recaudación no capítulo de multas con os veciños, perxudicando os veciños e as veciñas de Narón. Bueno, pois entonces sabe vostede, señora alcaldesa, se non está nesa dirección, que hai outras alternativas e, polo tanto, esperemos e desexamos que máis pronto que tarde lle dean solución á problemática que está habendo en determinadas zonas neste concello. Nada máis e moitas gracias. Alguna outra intervención? Román. Ben, desde o grupo de goberno se estaba traballando nestes aparcadoiros express precisamente coas farmacias de Narón. De feito, hoxe mesmo, casualidades da vida, a señalización para marcar e señalizar estes aparcamentos express chegaron hoxe, xa se trataron coa empresa de pintado do asfaltado para que a semana entre o 10 e o 14 de marzo se leve a cabo ese pintado e esa colocación desa señalización. Polo tanto, evidentemente vamos a votar a favor. Gracias. Alguna intervención máis? Sí. Simplemente pues, agradecer neste caso o voto favorable, agradecer precisamente as verbas da voceira do BNG, que a verdad que foron moi importantes en relación ao contido da moción, en relación pues, precisamente a traballar por un Narón mellor para as persoas. E respecto ao que traslada o voceiro de Terra Galega, pois sobre ese diálogo, digamos, do goberno da oposición que tanto se require e tanto se lle demanda, neste caso, o goberno de Terra Galega, pois ao mellor o Partido Socialista sobre esa forrado a moción que presenta hoxe, porque se xa estaba ese traballo feito por parte do equipo de goberno, pois o Partido Socialista xa non se presenta outra moción. Pero, como non o sabíamos, tampouco saberemos se foi causa efecto que a presentación desta moción do Partido Socialista pois levou a cabo o que hoxe nos vindeiros días pois sexa unha realidade esa aparcadoiros express. Moitas gracias. Alguna outra intervención? Sí que realmente se pode ver esa, non entendí, ese causa-efecto, porque evidentemente esas diálogo coas farmacias, en este caso, xa estaba iniciado e se pode demostrar. Son 4 as que fixeron esas solicitudes, se pode, en este caso co grupo de goberno, se fixo esa solicitude, se lle estaba dando traslado. Sí que é verdade que esa señalización vertical que chegou hoxe demorouse no tempo esa entrega,
Non sei que iba a decir algo máis, pero nesa interrupción xa se me foi. Sí, que o pintado é a semana do 10, pero... sí, xa sei. É dicir, co volumen de cousas que facemos, créanme que realmente trasladadas todas, costa bastante. E iso que a maiores tamén nos sometemos, en este caso, pois eu mesma, todos os plenos, a rogos e preguntas, e que poden preguntar e solicitar o tal. Sí que é verdade que o que vamos facendo en as comisións e nas xuntas de portavoces é pois, ir a cousas igual de máis calado, que igual temos que ir, en este caso, pois a máis pequenas como este caso, que non digo que sexa menor. Pasamos a votar, algún voto en contra, algunha abstención, queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao seguinte, número 18, moción do Grupo Municipal de Tega, BNG, PSEG-PSOE, sobre o 8 de marzo, Día Internacional da Muller Traballadora. Visto o texto da moción na que se propón, a Corporación Municipal do Concello de Narón reafirma o seu compromiso coa loita feminista e o apoio ás mobilizacións e reivindicacións do feminismo galego de base. A Corporación do Concello de Narón manifesta, unha vez máis, o seu firme compromiso coa defensa e o fomento da igualdade entre homes e mulleres non só 8M, senón ao longo de todo o ano. A Corporación Municipal do Concello de Narón demanda da Xunta de Galicia o impulso dun proceso con amplia participación social e institucional para a aprobación por lei antes do remate do ano 2025 dunha valedoría de igualdade, autoridade independente da defensa cidadá que asesore e asista diante de posibles situacións de discriminación directa ou indirecta por razón de xénero que se produzcan tanto no sector privado como na propia administración pública, así como promover vías de negociación e recomendacións que poñan fin a situacións de discriminación, con función de investigación, asesoramento, mediación e elaboración de propostas de sanción para a promoción da garantía do cumprimento do principio de igualdade. A Corporación do Concello de Narón insta ao Goberno do Estado a aumento dos recursos destinados á inspección laboral con persoal especializado en facer cumprir de xeito efectivo a igualdade laboral e salarial entre homens e mulleres, así como no cumprimento dos dereitos laborais en materia de conciliación. A Corporación do Concello de Narón insta a Xunta de Galicia ao Goberno do Estado, na medida das competencias que corresponde, a implementar as medidas necesarias na Administración de Xustiza para unha atención integral, eficiente e rápida que evite a revictimización das mulleres vítimas da violencia machista durante o proceso judicial. Visto o dictamen favorable por maioría, con 3 abstencións dos representantes do Partido Popular, votos a favor de Tega Galega 5, BNG 2, PSEG-PSOE 1, na Comisión de Desenvolvemento da Actividade Social, celebrada 20 de febreiro, se propón adoptar o dictamen nestes termos. Alguna intervención? Olaya. Nada, volvemos un 8 de marzo. Sí. Bueno, por cuestión de orden debería de ser Silvia, porque de menos a máis. Xa, bueno, pero hai unha persoa que presenta. Vale. Claro, que presenta. Sí, ben. Pero hai 3 intervencións, non? Bueno, dame igual. Sí, que si vos dá igual, a mí tamén, quero dicir. Vou facer unha intervención longa, aviso. Comezo, non lle deades o cronómetro. Ben, nada, non é broma, vai ser breve, non vos preocupedes. Volvemos, ademais, un 8 de marzo, temos as mesmas preguntas, as mesmas respostas, a mesma inacción de algúns que se porán o seu lazo lilá, pero dende o Goberno da Xunta de Galiza pouco máis se fará, non? Aínda así, avanzamos porque o movemento feminista está en marcha ate que todas sexamos libres iguais e por iso non é déjà vu posible, senón que temos ante nós un novo 8 de marzo para reivindicar a idea radical de que as mulleres somos persoas. Porque esta moción na que aparecen unirnos como Concello ás reivindicacións, aparecen propostas locais e porque se mellorou a partir dunha na que se pedía avanzar en isto, me vou parar na creación dunha valedoría de igualdade. Desde comezos da década 2000 foi introducíndose no ordenamento xurídico galego, español e europeo nova legislación encamiñada a garantir os dereitos das mulleres e promover a igualdade real en todos os ámbitos. Así, en Galiza topamos a Lei 7/2004, do 16 de xullo, Galega para a Igualdade de Mulleres e Homes, a do 2/2007, do 28 de marzo do Traballo e Igualdade das Mulleres en Galiza e a Lei 11/2007, do 27 de xullo, Galega para a prevención e o tratamento integral da violencia de xénero.
Así mesmo, tiveron lugar sucesivas mudanzas que se foron incorporando no Decreto Legislativo 2/2015 do 12 de febreiro, polo que se aproba o texto refundido das disposicións legais da Comunidade Autónoma de Galiza en materia de igualdade. Todas estas normas, non me vou parar máis nelas, que non é o caso nin o que quería facer, pero si decir que xunto coa legislación estatal europea foron incorporando o recoñecemento de dereitos e de obrigas co obxectivo de avanzar cara a unha sociedade máis democrática e xusta na que os dereitos fundamentais das mulleres, en tanto que cidadás, sexan plenamente recoñecidos e garantidos en todos os ámbitos, e repito, en todos os ámbitos. Estes avances foron o resultado de movilizacións e de organización das mulleres arredor do movemento feminista. Ninguén o pode negar. Male os enormes avances normativos e as grandes conquistas sociais dos últimos anos, aínda queda moito camiño por facer para conseguir a igualdade real entre mulleres e homes. Razón pola que as institucións internacionais veñen reclamando, entre outras, a creación, aquí tamén me paro para que nos queden os conceptos, sobre todo aos que mal gobernan na Xunta de Galiza, a creación de organismos públicos independentes encargados de protexer e velar polo cumprimento dos dereitos das mulleres, con todas esas leis que vamos facendo, así como pola promoción da igualdade no ámbito público e tamén privado. Baixo a premisa de lexislar para avanzar, o BNG presentou propostas para loitar contra a desigualdade económica no Parlamento, blindar dereitos sexuais e reproductivos e avanzar na conciliación e nas políticas públicas máis alá dos titulares. Mais en concreto, xa pedimos en 2023 a creación dunha valedoría do pobo, teño aquí, por se alguén quere comprobalo, a creación dunha valedoría de igualdade para actuar no ámbito laboral e loitar contra a fenda salarial en Galiza de máis de 4.000 euros con respecto aos homes. Un Instituto Galego das Mulleres que fortaleza as políticas de igualdade a súa transversalidade e que tamén, incluindo esta valedoría de igualdade, unha rede pública de centros de atención á saúde sexual, máis igualdade na educación, ampliar recursos como ampliar prazas nas escolas infantís, atención domiciliaria, que o servizo de axuda do fogar non este infrapagado e que a Xunta, xa sabemos o que está pasando, para garantir o dereito á conciliación e promover, isto é importante, a corresponsabilidade. Unha oficina virtual tamén se pide de denuncia de violencia digital, unha liña de axudas para a contratación de persoal durante os permisos de maternidade e paternidade das persoas autónomas, reforzar os centros de información á muller ou plans de ensino para avanzar na igualdade. Estas son as medidas que non se chegaron a ter en conta e polo que nos estivemos, por certo, na votación parlamentar da construción dunha nova lei de igualdade que só contou co apoio do Partido Popular. Estas cuestións que enumerei e que reclamamos para esa nova lei que decidiron que non se incluían. E por que o fixemos? Porque para dar cumprimento ás obrigas que xa dixen internacionais e situar Galiza, unha vez máis, nos máis altos estándares de promoción de igualdade de loita contra a discriminación por razón de xénero, faise preciso avanzar na constitución de organismos públicos independentes que velen polo cumprimento e garantía dos dereitos xa recoñecidos formalmente na legislación, senón nada facemos, así como na ampliación dos mesmos. De maneira específica, faise preciso abordar esta cuestión no ámbito no sector privado, toda vez que non existe unha autoridade independente análoga a que se ten por natureza en defensa dos dereitos da cidadanía fronte á administración. E poño un exemplo. As valedorías ou defensorías do pobo, tamén en Galiza, circunscríbese en exclusivo ao ámbito público, non tendo encomenda algunha sobre as situacións de discriminación que neste caso poden sufrir as mulleres no sector privado. Necesitamos unha veladoría de igualdade entendida como autoridade independente que asesore e presta asistencia á cidadanía perante posibles situacións de discriminación, directa ou indirecta, por razón de xénero que se produzan no sector privado, así como promover vías de negociación e recomendacións que poñan fin á situación de discriminación como as que continúan a registrarse aínda hoxe en demasiados ámbitos do sector privado. E por iso é importante esta moción, por todas as reclamacións, porque se chegou a un acordo entre 3 grupos, o gallafos en 4, e porque o que se pretende é a búsqueda desa igualdade real efectiva.
E por iso Galiza foi pioneira co traballo parlamentar do BNG, hai que dicilo, é así, que levou a aprobar leis que logo se copiaron no Estado e que cumprían con os estándares máis avanzados no resto do mundo. E por iso podemos estar orgullosas, va que sí, de ter tamén, temos que estar moi orgullosas, un movemento feminista galego, activo e eficaz en todo o país, capaz de conseguir a reapertura do paritorio do Hospital de Verín coa súa mobilización, entre outras moitas cousas. Un movemento social e político que leva séculos a loitar, como xa dixen ao principio, pola idea radical de que as mulleres somos persoas e, como tal, debemos ver garantidos e respetados os nosos dereitos humanos fundamentais. Grazas. Boa tarde a todos e todas. Grazas, alcaldesa. Bueno, eu vou ler o manifesto do PSOE polo Día Internacional das Mulleres. A igualdade de xénero non é un dereito humano fundamental, senón que é un dos pilares básicos para conseguir un mundo pacífico, próspero e sostible. Conseguíronse uns avances durante as últimas décadas, pero o mundo está lonxe de alcanzar a igualdade de xénero para 2030, como se recolle nos Obxectivos do Desenvolvemento Sostible das Nacións Unidas. Avanzar en igualdade de xénero é fundamental para crear unha sociedade xa en todos os seus ámbitos, dende a redución da pobreza ata a promoción da saúde, a educación e a protección e o benestar. O lema escollido por Nacións Unidas para este ano é para todas as mulleres e nenas, dereitos, igualdade e empoderamento, ao que os e as socialistas nos unimos. As mulleres e as nenas constitúen a metade da poboación e, polo tanto, tamén a metade do seu potencial. Pero a desigualdade de xénero prevalece e estanca o progreso social. Por iso é vital que traballemos polo empoderamento das mulleres, especialmente das mozas e as nenas do noso país. O empoderamento significa xerar unha maior autonomía para as mulleres, recoñecendo e visualizando as súas achegas. Empoderarse implica practicar plenamente en todos os sectores, o económico, o político e social. Deste xeito, construense países e economías máis fortes e xustas, máis estables e que contribúen a mellorar a vida de todas as persoas. Isto é, sen dúbida, un reto para o Partido Socialista. A realidade demostra que son moitos os ámbitos nos que a fenda de xénero, as diferenzas entre mulleres e homes, segue sendo un lastre para a nosa democracia e unha injusticia manifesta para as mulleres. No emprego, as diferenzas foron mellorando, pero seguen mostrando un mercado laboral que penaliza as mulleres con salarios case un 20% inferiores aos dos homes. Segundo os últimos datos disponibles da EPA do 2023, o salario medio das mulleres foi de 2.063,2 euros mensuais, mentras que o dos homes alcanzou os 2.467,9 euros. Tratar a todas as mulleres e homes de forma igualitaria no traballo é un dos fundamentos esenciais da igualdade de xénero e do noso obxectivo de empoderamento. Por iso, aínda que as diferenzas salariales seguen sendo moi grandes, significativas, reducíronse nun 25% dende o ano 2018, entre outras cousas, gracias ao continuo incremento do salario mínimo interprofesional. Cando Pedro Sánchez chegou ao goberno, o SMI situábase en 10.302,6 euros anuais. En 2025 chega xa aos 16.576 euros brutos anuais. Creceu un 61% dende que gobernamos os e as socialistas. O SMI nunca subiu con tanta intensidade e as maiores beneficiarias deste incremento foron as mulleres, que precisamente cobran os salarios máis baixos. Para seguir pechando a fenda de xénero no mercado laboral, traballaremos na implantación de políticas que favorezcan e melloren a inserción laboral das mulleres nas profesións da ciencia, tecnoloxía, enxeñería e matemáticas, comenzando pola sensibilización e pola promoción na infancia e na mocidade. Que as mulleres ocupen a maioría dos contratos a tempo parcial ou que ocupen postos de menor responsabilidade ten moito que ver coa conciliación da vida familiar e laboral, cos usos dos tempos. Son máis mulleres que homes que coidan diariamente a outras persoas, un 41% frente ao 33%. Ademais, a porcentaxe de mulleres que realizan tarefas domésticas diariamente é moi superior a dos homes, 64% frente ao 44%. Pero nos últimos 6 anos, o goberno progresista puxo en marcha medidas pioneras para acadar a igualdade de xénero en diversos ámbitos.
Equiparamos e ampliamos os permisos de maternidade e paternidade de carácter intransferible, promovendo a corresponsabilidade no cuidado dos fillos e fillas. Impulsaremos unha acción política integral que permita un acordo de corresponsabilidade nos cuidados. Este pacto é necesario para acadar o obxectivo de reducir o diferencial de horas que mulleres e homes dedican ao traballo doméstico e de cuidados. A reducción da xornada a 37,5 horas é xa un gran paso. Agora o noso obxectivo será a elaboración dunha lei de usos do tempo. Promover a igualdade de xénero a todos os niveis supón garantir a presenza das mulleres nos espazos de poder do sector público, das grandes empresas, das sociedades cotizadas ou dos colexios profesionais. Por todo iso, aprobamos a Lei de Paridade, que, sen dúbida algunha, resulta ser hoxe a mellor ferramenta para acabar co actual déficit democrático. Empoderarse e adquirir conciencia individual e colectiva, gañar confianza e autoestima, ter o poder de decidir na vida cotidia. Por iso, seguimos traballando decididamente pola coeducación, xa que os centros educativos non son neutros. A escola forma parte do entorno e reproduce, e por iso, que incluir os valores de igualdade, tolerancia e diálogo é altamente transformador. Ademais, legislaremos para protexer as e os menores nos entornos digitais, contra a pornografía e incitación á prostitución. Impulsaremos decididamente a educación afectivo-sexual, baseada no respeto, a igualdade e a dignidade das persoas. Seguiremos defendendo que o corpo das mulleres e a súa maternidade sexan escollidos libremente por elas mesmas. A interrupción voluntaria do embarazo non debe ser unha arma ideolóxica dependendo do signo político que rexa. Para iso, traballaremos para blindar o dereito á interrupción voluntaria do embarazo na Constitución, garantindo que todas as mulleres teñan o dereito a decidir sobre o seu propio corpo e a súa maternidade. O noso compromiso coa igualdade entre mulleres e homes é firme e abrangue todos os ámbitos da vida pública e privada. Só mediante unha acción política transversal e integral que teña en conta tamén as diferenzas entre as mulleres, podemos construir unha sociedade verdadeiramente igualitaria e xusta para todas e todos. Dende o PSOE, loitaremos contra a onda reaccionaria da ultradereita negacionista da igualdade, porque a mellor forma de combater o negacionismo é poñendo en marcha políticas de igualdade. Por iso defenderemos os avances conseguidos e a legislación impulsada. Ademais, traballaremos para que a súa aplicación sexa efectiva en todos os ámbitos. E queremos facelo da man de toda a sociedade, entre todas e todos, coas organizacións feministas, cos colectivos e tamén contando con todas as institucións. Un ano máis, alzamos a voz para decir que viva a loita das mulleres. Grazas. María. Bueno, realmente, sí. Boa tarde, que antes non dixen nada. Solo un momento por aclarar. María. Bueno, boa tarde a todos, a todas. Grazas, alcaldesa, que antes na réplica non dixen nada. Bueno, ademais do contido da moción e o exposto polos grupos socialista e BNG, gustaríame aludir á declaración da Plataforma de Acción de Beín do ano 95, a que se sumaron e adoptaron 189 gobernos durante a cuarta Conferencia Mundial da Muller. Esta declaración é a que se refire este ano a FEGAN na súa declaración. Nela, sentáronse as bases para o avance dos dereitos das mulleres e nenas en todo o mundo. Como di Silvia, que na súa declaración que fai a ONU referencia este ano. Sen embargo, 30 anos despois, segue sendo necesario reforzar a nivel global e local 3 áreas clave. Non hai máis que ver as noticias. Fomento dos dereitos das mulleres e nenas fronte toda forma de violencia, discriminación e ou explotación. Promoción da igualdade. Impulsar o apoderamento garantindo acceso inclusivo á educación, emprego liderado e presenza en espacios de toma de decisións. Neste escenario de obxectivos aínda pendentes de cumplir, obxectivos imprescindibles, en ocasións literalmente vitais para as mulleres, e ante a sombra das políticas que chegan, dando pasos cara atrás, o equipo de goberno continuará apoiando o movimento feminista, continuará apoiando a loita pola igualdade,
Continuará elaborando e executando accións de concienciación coa poboación escolar e tamén adulta, sen deixar de insistir na urxencia do xulgado de violencia de xénero naquelas cidades como a nosa que carecen dele. Agora, sumámonos a esa solicitude de valedoría de igualdade que asesora e garante os dereitos xa legislados contra a desigualdade no sector privado e público. Todos podemos convir aquí na necesidade de optimizar os recursos existentes, a Consellería de Igualdade e a Valedor do Pobo, como argumentaba o Grupo Municipal do PP, para non adherirse a esta moción. Sen embargo, parece máis que evidente que as medidas non están sendo suficientes. Se acaba de publicar o quinto índice Closing Gap, do que se fan eco distintos medios e axencias de comunicación. É un indicador que se elabora con 28 variables diferentes de distintas áreas, emprego, educación, bueno, un pouco o que acabamos de falar. Mostra unha evolución importantísima, evidente. Sen embargo, dinos que empeora en España, é un estudio de España, dinos que empeora a brecha no ámbito de saúde e benestar, informa novamente da presenza das mulleres en disciplinas de ciencia e tecnoloxía e no ámbito digital. As mulleres traballan menos horas, empregos a tempo parcial, bueno, o que acabamos de decir, repito un pouco, pero non están presentes en sectores de alta productividade en postos de liderazgo. Un exemplo é que só contamos cun 22% de alcaldesas nos 313 municipios de Galicia. A brecha salarial está presente en todas as comunidades autónomas e actividades económicas, máis pronunciada nos extremos de maior e menor idade, especialmente no sector privado, nas xornadas a tempo parcial e especialmente na poboación de mulleres estranxeiras. Todo exposto ven a xustificar o solicitado, ven a insistir en que se pode facer máis e mellor. Convido á reflexión, á suma de forzas, para facer desta moción unha declaración institucional. Máis nada, gracias. Algunha intervención? Buenas tardes a todos y a todas. Gracias, señora alcaldesa. Hoy en este pleno tengo el placer de tratar y opinar sobre las cuestiones relacionadas con el día que conmemoramos, el Día Internacional de la Mujer, una fecha de gran relevancia para reflexionar sobre el camino recorrido hacia la igualdad, pero también para recordar los retos que aún nos quedan por superar. La defensa entre la igualdad de género entre mujeres y hombres es un principio fundamental que busca garantizar que todas las personas tengan los mismos derechos y oportunidades, así como un trato justo y equitativo en todos los ámbitos de la vida. Esto implica reconocer y combatir las desigualdades históricas y estructurales que han discriminado a las mujeres y han trabajado duro para construir una sociedad más justa e inclusiva. La equidad de género es un tema del que todos somos responsables y pese a la gran lucha y avances conseguidos todavía queda mucho por hacer a través de políticas públicas que permitan adoptar medidas con las que poder eliminar todas las formas de discriminación contra las mujeres, además de retirar cualquier obstáculo que pueda interponerse e imposibilitar una igualdad real y efectiva. Nuestra responsabilidad como políticos es predicar como el ejemplo, no como hacen, por ejemplo, vuestros socios de gobierno como Errejón o lo que está ocurriendo con el tema de Fabiola. Con esto, lo único que consiguen es echar por tierra el trabajo realizado por los partidos políticos, que verdaderamente luchan con este problema independientemente de su color político. En este sentido, el Gobierno de la Xunta de Galicia tiene un firme compromiso con las mujeres, siendo pionero en muchos aspectos en esta materia, fomentando la corresponsabilidad, la conciliación y apostando por un feminismo inclusivo, reivindicativo y dialogante en el que cabemos todas y todos. Por ello, la Xunta destinará en este año 2025 más de 28 millones de euros en promoción de igualdad, a través de diferentes medidas tomadas en las cuales una gran parte de nuestro público objetivo serán nuestros jóvenes. También están reforzando las ayudas a los concellos para que pongan en marcha programas de igualdad y protección a la violencia de género,
a las que se destinan más del 30% del presupuesto. Y, por supuesto, se continúa impulsando y consolidando los centros de información a la mujer, cuya función es atender e informar a las mujeres. En este último, la Xunta aporta un total de 5,8 millones de euros, una inversión que hace justo un año aprobamos todos los concejales en este pleno, que de nuestro grupo lamentamos que todavía no se haya tomado ninguna acción al respecto en nuestro concello. Desgraciadamente, cuando hablamos de promoción de la igualdad, también tenemos que hablar de la lucha contra la violencia de género, un tema con el que la Xunta está muy concienciada, incrementando y reforzando las medidas y recursos que sirvan de herramienta para terminar con esta lacra. Algunas de las medidas llevadas a cabo por la Xunta, entre otras, son las siguientes. El presupuesto de Dirección General de la Lucha contra la Violencia de Género incluye 28,3 millones de euros. Las ayudas a las víctimas suman más de 8,3 millones, lo que convierte a nuestra comunidad en un referente. Medidas de atención, acompañamiento, formación e integración a las víctimas, inserción laboral de estas víctimas. Ayudas como alquiler social o asistencia judicial, atención a las víctimas de 24 horas, los 365 días del año en sus 5 centros, uno más de lo que exige la ley, y Narón tiene la suerte de contar con un centro en su partido judicial que está ubicado en el Hospital Novoa Santos. Líneas de apoyos a las AMPAs con un presupuesto de 1 millón y, entre otras cosas, áreas de sensibilización, puntos lilas y arcoíris en eventos sociales. En cuanto a la valedora do pobo, me gustaría recordar, como bien dijo Olaya, en 2023 se aprobó la Ley para la Igualdad Efectiva de Mujeres y Hombres en Galicia, la cual hace mención en subtítulo 8º a la valedora do pobo, en la que le asigna competencia para velar por la igualdad y trato y oportunidades entre mujeres y hombres y por la erradicación de la discriminación por razón de sexo. Gracias a la aprobación de esta ley, a la cual el BNG se abstuvo, Galicia cuenta con una valedoría do pobo, un órgano independiente encargado de velar por la defensa de los derechos y libertades de toda la ciudadanía, incluido en tema de desigualdad de género. Por lo tanto, desde el Partido Popular de Narón solicitamos el voto por puntos, ya que estamos de acuerdo en votar a favor de todos los puntos, excepto el tercero, ya que ya existe una valedora do pobo. Consideramos que Narón debe invertir en herramientas nuevas, como el CIM, que permita dar soluciones y agilidad a los problemas a los que se tienen que enfrentar las mujeres y familias que son víctimas de desigualdad en cualquier ámbito de su vida. Muchas gracias. ¿Alguna outra intervención? Olaya. Ben, estaba dicindo que non iba a intervir, pero xa que mencionas a lei e falas da valedoría do pobo, decir que o que expliquei antes, non? Solo se actúa no ámbito público e nós o que estamos, a defensora do pobo, neste caso, o defensor, que ahora cambiou, o que se pide na valedoría de igualdade é que se traballe tanto no sector público como privado, que é importante tamén e, sobre todo, lembremos que o 8 de marzo é o Día Internacional da Muller Traballadora e que temos que ter en conta isto. E a lei do PP, porque é do PP, na que nos abstivemos e que só saiu cos votos do Partido Popular, ou seja, estiveronse o resto dos grupos, preocúpanos porque é verdade que aceptaron 9 emendas nosas, a maioría sobre nomenclatura e terminoloxías, ou algo importante como era o de un tratamento especial para a violencia estrutural que sufren as mulleres xitanas no noso país, pero o resto de propostas foron rechazadas e non vai ser nin eficaz para loitar contra a fenda salarial, que, por certo, está prohibido ter esa fenda salarial, pero que hoxe de máis de 4.000 euros, nin tampouco para combater a homofobia ou que as mulleres lesbianas non sexan discriminadas dobremente, tampouco será unha lei eficaz porque non aparece nada a lei para axudar as mulleres cos traballos máis precarizados, como mencionaba, por exemplo, Silvia, ou para blindar o dereito ao aborto na sanidade pública do noso país, ou para evitar que a maternidade supoña o principal elemento de discriminación das mulleres. É unha lei que nin axuda nin toma medidas para a corresponsabilidade, nin aborda, por exemplo, algo que nos parece moi grave, que é a feminización da pobreza, que, por certo, internacionalmente tamén se analiza e nese documento de Beijing
que tamén leu, bueno, que expuxo María. Non hai, en definitiva, nin articulado nin resposta aos problemas estruturais e é algo que nin os agravantes non na sociedade de hoxe, e é algo que, por exemplo, asociacións na que eu pertenzo, como Mulleres Ártabras, teñeno moi en conta, ou plataformas nas que, por exemplo, participo, que é a Marcha Mundial das Mulleres, que é algo no que se loita. Entonces, esa valoradoría de igualdade que se recolle e se empeza a exixir no dereito internacional, creemos que é necesario para que polo menos se fagan efectivas as leis anteriores e non só esta que para pouco máis vale. Nada, non me estendo. Perdoade, vivo o 8 de marzo, Día Internacional da Muller Traballadora. É que é o mesmo decir todas, porque todas as mulleres somos traballadoras. ¿Algunha outra intervención? Pasa. Sí, claro. Nada, antes de finalizar mi intervención, quería agradecer a todas las mujeres de Narón, a las trabajadoras de este concello, a mis compañeras Nuria y Vanessa, a las concejalas, bueno, Natalia no está, pero Olga, Mar, Carmen, Olaya, Bea, Silvia y Marián, que, bueno, con vuestro esfuerzo y dedicación sois el motor que mueve Narón. Sigamos avanzando hacia una sociedad más equitativa donde cada mujer pueda decidir su futuro y vivir sin barreras con dignidad y respeto. Nada, muchas gracias. Algunha outra intervención? A mí, eso que non tiña pensado intervir, pero porque despois de unha moción presentada neste caso por 3 compañeiras, creo que queda bastante claro, e sí que vou a decir algo que digo moitas veces en este punto, que me dame moitísima pena que non poidamos sacar unha declaración institucional en algo tan importante como é o 8 de marzo, é dicir, que nos, por decir así, aquí o punto que nos separa, simplemente creo que esa demanda xunta de creación desa valedoría, non sei quen está escoitando o pleno en diferido, pero agradecería se o avisades, por favor, que eu non o vexo, e agradecería máis que nada porque se molesta. Pois dame pena porque realmente é algo que unha demanda solicitar a Xunta, algo no que creemos que é importante e que creemos que ten que ser, pois en este caso, pois a valedora do povo, esa valedoría de igualdade, unha persoa formada en temas específicos como poden ser relacionados coa muller, e sí que me dá pena que non poidamos en este pleno sacar unha declaración institucional en este punto. Non sei se podes facer unha reflexión, cambiar esa posibilidade dese sentido de voto que quedaría como, creo que ven, sacar isto por o que decía. Non? Pois pasamos a votar. Algún voto en contra? Algúnha abstención? Votos a favor? Pasamos ao seguinte, número 19, moción do Grupo Municipal PSDG-PSOE para instar ao Goberno Municipal a creación de zonas de aparcadoiros para motocicletas. Visto o texto da moción na que se propón instar ao Goberno Municipal a identificar e acondicionar espazos en uso ou infrautilizados en zonas estratégicas do municipio, centro urbano, zonas comerciais, proximidades de estacións de transporte público, etc. 2. Instar ao Goberno Municipal a creación de aparcamentos específicos para motocicletas aproveitando os espacios disponibles. Visto o dictamen favorable por unanimidade da Xunta de Portavoces, se propón ao Pleno a adopción deste dictamen. Alguna intervención? Jorge. Sí, grazas. Bueno, vou ser moito máis curto e moi sucinto na miña intervención, e máis, sobre todo, despois das intervencións tan largas do punto anterior, que non por largas non eran axeitadas e justificadas. Bueno, traemos esta moción precisamente, bueno, había tempo co Partido Socialista, pois víamos detectando que o maior que teníamos esa IVA no que é as instalacións, neste caso, de estacionamento para motos. Aproveitamos neste caso que vimos bastantes espazos que polas a ubicación na que estaban, digamos, a dispor entre distintas, pois, neste caso, saídas de garaxes ou illas que quedaban nas bocacalles ou
no que é no recorrido, bueno, pues que quedaban espacios inutilizados ou infrautilizados que podían ser perfectamente utilizados para o aparcadoiro, neste caso, de motocicletas. E xa non son motocicletas, é dicir, xa postos nesta moción, pues, había que explorar tamén, pois traballar por esa mobilidade, pues, que tampouco implique tampouco os gases, que ao fin e ao cabo non deixa de ser bicos do motor. Teríamos tamén que explorar, pois, esos aparcadoiros tamén para bicicletas, ou incluso patinetes eléctricos ou calquer outro tipo neste caso, de desplazamentos que podamos ter no futuro e que vayan, pues, digamos, nese desplazamento verde. Por lo tanto, é unha moción bastante sinxela, simplemente que se faga un estudio, que se aproveite, neste caso, esos espazos infrautilizados que pode haber, pues, nas distintas zonas, como poden ser na Solaina, na Gándara, ou neste caso no barrio de Xubia, que son, pues, barrios que pola súa construcción, pois, xerou máis esos espacios angostos, e, ao fin e ao cabo, pues, a día de hoxe, pues, se trata, pues, simplemente, pues, de aproveitar esos espazos para ese uso. Algo outra intervención? Román. Ben, non estamos en contra ni moito menos desta moción, simplemente como tamén se informou na Xunta de Portavoces que se contabilizaron aproximadamente sobre 30 plazas de aparcamento para motocicletas, non quere dicir que seña uns espacios que non haxa ubicados na zona urbana, ni moito menos, todo o contrario, e que sí, que me espero que faremos un análisis de posibles zonas onde se poda aumentar este número de plazas de estacionamento. Algún outra intervención? Pasamos entón a votar a moción. Algún voto en contra? Algunha abstención? Queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao número 20, moción do Grupo Municipal do Partido Popular sobre a análise da modificación da Ordenanza Fiscal número 13 para poder estender o acceso a máis actividades, a ampliación do bono familia, así como resolver distintos procesos dos espazos no que se realizan as actividades no Complexo Polideportivo Municipal da Gándara. Visto o texto da moción na que se propón realización dun análise das necesidades para a modificación da Ordenanza Fiscal número 13, ampliación das actividades que se poden realizar co bono familiar e regulación da situación de non asistencia ás actividades de xeito que se poida reducir a listaxes da Garda. 2. Instar ao Goberno Municipal a realizar un análise da situación das diferentes actividades que se ofertan no Complexo Polideportivo Municipal da Gándara e facer unha nova programación de xeito que se poida chegar a un maior número de persoas, actualizar e mellorar a página web do Padroado de Deportes e se aumente o grado de satisfacción dos e das participantes nas actividades. 3. Ampliar o uso da sauna e o gimnasio no fin de semana. E 4. Instar ao Goberno Municipal a realización dun estudo integral sobre as necesidades do Complexo Polideportivo Municipal da Gándara que considera a necesidade de reparación exterior do inmoble, a reposición do material en uso que se ten demostrado obsoleto o que carece de manuais de uso e a reforma interior dos espazos. Visto tamén favorable por maioría. 2 abstencións, Terra Galega, 3 votos a favor del Partido Popular, BNG, PSD, PSOE, na Xunta de Portavoces do 24 de febreiro, se propón a pleno o dictamen nestes termos. Alguna intervención? Germán. Gracias, señora alcaldesa. O Grupo do Partido Popular de Narón presentou esta moción para que analice da modificación da Ordenanza Fiscal número 13 para poder estender o acceso a máis actividades, ampliando o bono familia, así como resolver distintos procesos dos espazos nos que se realizan as actividades no Complexo Polideportivo Municipal da Gándara. Logo de bastante tempo sin cambios relevantes, consideramos que son precisas novas iniciativas que permitan actualizar e mellorar as condicións de acceso ás diferentes instalacións deportivas municipais. Consideramos que beneficiaría a ciudadanía de maneira importante, xa que o que perseguimos con esta iniciativa é darlle máis facilidades á veciñanza para a práctica deportiva e da actividade de exercicio físico. Estamos a falar dunhas instalacións que foron construídas no ano 1990 e a día de hoxe non son suficientes para toda a actividade deportiva ou de exercicio físico que demandan os veciños e veciñas de Narón. Persoas que traballan en empresas de Narón, que viven en concellos limítrofes, tamén buscan actividade deportiva ou preparación física no noso concello. Desde este grupo sempre consideramos que Narón, dada a súa localización, debería de buscar algún proxecto estratégico e dentro do sector relacionado co deporte e con actividades físicas ese é un camiño que Narón debería de explorar. Se está perdendo unha gran oportunidade. Todas e todos somos coñecedores da falta de instalacións para este tipo de actividades na comarca.
vostedes están coa construción da piscina do Couto, que vai a dar un servicio moi limitado, que esa non é a solución. Unha vez máis, equivocaronse. En pouco tempo nos darán a razón. A inversión que van a facer nesa piscina, que aproximadamente vai rondar 1 millón de euros, creo que deberían trasladar ao Polideportivo da Gándara e ás Lagoas, entre outros. Creo que aí debería de ser onde habría que facer esa inversión. Narón tiña que impulsar a creación dun complexo multifuncional e deportivo, mancomunado cos concellos limítrofes. Un lugar para situarse podía ser o polígono Río do Pozo, así como tamén podría ser esa parcela que hai na carreira que comparte co concello de Valdovín. Desde logo, con ese formato sería moito máis factible conseguir financiación de outras administracións, ademais de compartir gastos de mantemento co resto dos concellos. Un complexo ambicioso que constara dunha piscina olímpica con vestuarios, varios vestuarios, duchas, ximnasio, sala de enfermería, fisioterapia. Depende das dimensións da parcela, podría ter pistas de tenis, pistas de pádel, que en Narón non temos ninguna pista pública dese sentido, pistas deportivas de multifuncións para adaptación balonmán, voleibol, fútbol sala, baloncesto, pista de hockey sobre patíns, que tamén podría ser. Iso sería un proxecto polo que Narón debería pelexar, dar solucións á veciñanza, por a gran demanda que hai para actividades deportivas e físicas. Destacaría por os beneficios do complexo para a saúde e o benestar e a cohesión social. É cuestión de traballar e impulsar ese proxecto. Vostede podría facelo desde a Mancomunidade de Concellos. Señora alcaldesa, debe de valorar esta proposta. Desde logo, desde o noso grupo, estamos dispostos a traballar, a axudar e a conseguir un proxecto estratégico para Narón en este sentido. Seguindo co tema que ven nesta moción, as demandas que se solicitan consideramos que son razonables e necesarias tal e como se recollen nesta moción. A ampliación do bono é unha medida coa que buscamos facilitar o acceso ás instalacións deportivas municipais a familias con baixos recursos ou con necesidades especiais. Con esta medida se conseguiría un aumento no número de beneficiarios. Creemos que é imprescindible regular a asistencia e determinadas actividades para reducir a súa listaxe da gana. Do mesmo xeito, creemos necesario efectuar unha remodelación dos espacios interiores do complexo polideportivo municipal da Granda e do seu funcionamento, de xeito que se permita ter unha maior capacidade para ofertar máis servizos e outros diferentes. Tamén é preciso efectuar unha reposición de mantemento de material empregado nas actividades, debería renovarse algunha das máquinas do ximnasio pola súa antigüedade, por todo o anterior e facendo un chamamento a todos os representantes públicos desta corporación e o seu sentido de deber responsabilidade ao Grupo Municipal Popular isto ao pleno da corporación a adopción dos acordos que deu lectura o señor secretario. Nada máis e moitas gracias. Alguna intervención? Normal. Se a moción era así un pouco pupurri, ahora xa con isto ao final xa me rematou xa. Porque falamos do complexo deportivo da Gándara e falamos dun complexo dunha cidade deportiva para Narón que englobe unha instalación que debe valer todo eso 30 millóns. Espero para mañá mesmo sentarnos coa Xunta de Galicia para que firmar un convenio de colaboración e financie todo ese proxecto enorme para Narón e dende logo que sentarse con unha comunidade importante para que toda a mancomunidade aposte por un complexo desas magnitudes para Narón, vendo a experiencia que temos co Racing que ven para Narón e Ferrol se pouco máis que un Cristo monta porque non entende que unha cidade deportiva dun club de Ferrol veña para Narón. Imagínate que a mancomunidade negocie para un complexo desta magnitud para Narón. Indo á moción, que todo isto non se reflexa en ningún lado nesta moción, indo á moción, pois sí que o que dixen antes, me parece un pupurri. Realizar unha análisis de necesidades da modificación da razón fiscal número 13 e a ampliación de actividades que se poden realizar co bono familiar. Un bono familiar que, lógicamente, xa existe e que todas as actividades que se poden facer no complexo da Gándara están incluídas. Non sei cales temos que aumentar. Incluídas as propias actividades como tenis de mesa, que non son ali mismo, remo, patinaxe artístico
xedrez. Pero todas, absolutamente todas, están incluídas nese bono familiar. O sea que non entendemos moi ben esta solicitud. Despois, por un lado, se fala de que hai que dar máis cabida ás actividades e, por outro lado, hai listas de espera. Por exemplo, creo que as actividades son actividades que están demandadas, que teñen bastante afluencia e que, lóxicamente, os usuarios están contentos con esas actividades. Non entendemos cal é o análisis estudio que hai que facer desas actividades que están resultando e se están levando a cabo. O feito do xinasio, pois o xinasio creo que non fai tantos anos que se ampliou esa zona de xinasio na zona de abaixo, no que parte da maquinaria que hai se comprou daquela, o sea, que é nova. Non sei se hai outros intereses a maiores, pero dende logo que a maquinaria que está ali ni moito menos está obsoleta para nada. E o uso do xinasio, por exemplo, en fin de semana, pois, home, cando en fin de semana principalmente hai partidos oficiais de Liga, ademais, pois entenderá que pola zona onde está ubicado o xinasio, pois non creo que, mentres que está xogando a cidade ou o baloncesto ou o balonmán, poda pasar xente por ali para usar o uso do xinasio. Así que non estamos moi de acordo con esta proposta, entón vamos a votar. Gracias. Outra intervención? Sí, gracias, señora alcaldesa. A verdade é que me sorprende a pouca ambición que ten vostede de conseguir proxectos importantes para Narón. Lóxicamente é triste pensar neso, non? Que non hai unha idea, unha planificación, un pensamento de dicir vamos facer un proxecto importante, intentar convencer aos concellos limítrofes, que para iso estamos nunha mancomunidade, e creo que sería unha forma de conseguir fondos para un plan estratégico como pode ser este, non? Que ademais se necesita unha piscina olímpica, creo que carecemos en toda a comarca desa piscina e, polo tanto, non facer unha inversión como van facer no Couto, que é moi limitada. E despois creo que hai espacios todavía no complexo da Gándara onde se pode habilitar para ampliar, e despois tamén é moi importante, creo que hai que modificar a ordenanza, como ben explicamos, porque hai demasiada garda e creo que se pode modificar e intentar que non se eso así. Hoxe hai aplicacións que poden no instante dicir se está ocupado ou non, e entón a xente poderá participar se hai o bono familia para poder optar a esas instalacións. Polo tanto, non entendo eu a súa postura. De verdade que é unha proposta que ven aquí en positivo para mellorar, para intentar activar e conseguir que teñamos máis usuarios e xente de nosos veciños que poidan, polo tanto, ter actividades públicas, e usted se vai por outro camiño onde a sensación é que non hai esa ambición de querer crecer e facer proxectos importantes para o noso concello. Espero e desexo que cambie de opinión, que voten a favor, porque é importante traballar nesta dirección para mellorar os servicios tanto no deporte como no tema de preparación física no noso concello. Nada máis e moitas gracias. Outra intervención? Román. Volvo a repetir que parece un pupurri esta. Ahora, da segunda intervención xa pedimos outras cousas. Son cousas diferentes. Me dís que para un proxecto de unha cidade, perfecto. Estamos encantados. Ojalá podamos facelo. Pero creo que deberíamos utilizar o orzamento completo dun ano para poder facer eso. Porque se esperamos por orzamento da Xunta que inserte algo de economía aos veciños de Narón, vamos bastante fastidiados. Por outra parte, vou dicir, se a moción ven noutro sentido, pois, de acordo, mellorar o que temos, sempre intentamos día a día facer análisis e intentar mellorar. Se me fala dunha aplicación para saber se está chefe, é unha cousa, podemos traballar, pero que ten que ver facer unha aplicación para saber o uso que se está facendo con modificar a ordenanza número 13. Pois explíqueme que ten que ver unha cousa coa outra. Entón, como creemos que non é un problema de modificación de ordenanza, sobre todo porque o xustifican nun bono familiar que está funcionando e que incluye todas as actividades, pois entendemos que con esta moción, pois non vamos a votar a favor.
Gracias. Alguna intervención? Un minuto para pechar. Gracias, señora. A verdade é que depende de onde veña o vento, vostedes se pon unha dirección ou se pon outra. Primeiro non, agora sí. E falando de que hai varias actividades que non están dentro do bono familia. Sauna, por exemplo. Sauna. Sí. Non está dentro do bono familia e pode ser necesario. Unha. E temos outra, escola de natureza. E sigo lle dicindo máis, se quere. Non sabe. É que ten que ler a ordenanza, porque ten a ordenanza diante na está lendo. Creo que debería de lela, non? Entramos a debate. Quer entrar a debate? Non. E lle podo dicir máis, E despois creo que hai unha lista da garda que é importante, que hai, vostede o sabe, que hai bastantes queixas nese sentido, e que se pode mellorar. E que hai zonas nese mismo complexo que se poden, porque ademais esas actividades non todas se fan nese complexo, se fan en máis sitios no Concello de Narón e, polo tanto, se pode mellorar ese sistema. Creo que é unha moción que ven en sentido positivo para intentar mellorar o que se está facendo agora. Se vostede quere seguir sin buscar alternativas nin solucións para que se poda mellorar, bueno, pues, oye, vostedes agora. Nada máis, moitas gracias. Solo, claro, a ver, cando hai afán por mellorar algo, e algo concreto, e algo que dis, pues, esta moción é para isto, podemos ver en este caso pues a anterior dos espazos para motocicletas, eso, sí, o vamos a facer, sí, creemos que é necesario, xa hai en este espacio, en este concello, perdón, máis de 30 espacios para iso, cando abrimos rúas novas se deixa ou se prevé incluir ese espacio para motocicletas, o vamos a facer, votamos a favor. En este caso, isto, que é un totum revolutum aquí, de non sei cantas cousas, dificulta moito leválo a cabo. Vamos a modificar esa ordenanza 13, sí, se presentou en esa xunta do Padroado, creo que do martes, modificala. Que é mellorable, que ten uns anos e que unha, aparte de facer un retoque que en 2014 non se sube e que creo que como mínimo debería de subirse ese 5% xa sin botar en conta os IPCs de todos estes anos e que hai cousas que podemos modular e mellorar e incluir, estamos totalmente de acordo e o vamos a facer. Ese bono familiar, o pon aquí, no apartado bono familiar, todas as actividades que están bonificadas. 2 membros, 15%, 3 membros de familia, 25%, máis 4, 50%. Está recollido. Que falta unha. Cando fagamos esa modificación, de verdade, que non é problema incluíla. Claro, instar o Goberno a realizar análise das situacións de tal, e aparte se busca unha cousa son os puntos e logo outro o anterior de referido a material empregado e que se a piscina, en este caso terapéutica, si resbala, si non ten problemas, é unha piscina que estivo recepcionada por técnicos, en este caso municipais, é dicir, cumple con normativa, e é unha piscina que, en principio, unha zona que, polo seu uso en sí, evidentemente, non é o mesmo que unha zona seca, é dicir, que o material que ali se utilizou está, en este caso, cumbre coas certificacións que ten que ter. Ampliar a sauna e o xinasio o fin de semana? Non podemos, é dicir, se hai competición por como está, por onde está ubicado. Outra cousa é que me encantaría, de verdade, e a todos os que formamos parte do Goberno, ter unha financiación para remodelar todo ese espacio, remodelar as lagoas e outros espazos máis, pero eu podo dicir que cando estivemos reunidos tanto co secretario xeral para o deporte, que foi hai menos de un mes, pero recordar, e co concelleiro de deportes, e onde lle trasladamos as ambicións que temos e que non nos quedamos cortos para Narón, a resposta que tivemos é vai a salir unha subvención, presenten vostedes a subvención, e nos dixemos, e que plans tedes para Narón? Que queredes do deporte de Narón? Vades invertir algo, aparte deso que evidentemente que sí que xa temos opción, todos os concellos a presentar unha subvención. Entón, ambiciosos todo o que queirades. É dicir, volver a ir á Xunta de Galicia, a volver a demandar e a reclamar se quere facer inversión en Narón para mellorar esas instalacións deportivas e incluso para facer unha nova, que estamos falando de un torno que se nos escapa de orzamento poder en estas alturas materializar unha inversión desa cala de 2 millóns que acabo de decir,
Non podemos, non temos capacidade económica. Sabe por qué? Porque en moitas ocasións, de feito, en esa xunta do Padroado, nin vostedes apoiaban esa subida dese 5% desas tasas que en os concellos onde gobernan si o fan por esa economía que, e de feito isto é algo que falei con varios alcaldes do Partido Popular, que din, hombre, claro, onde gobernamos temos que facer. Outra cousa é cando somos oposición, que aí o que queremos é afogar para que non se leven a cabo as cousas. Esa é a realidade. Entón, non sople, porque é así, e lle podo poñer nombres e apelidos que non vou a facer, porque logo o Laio non me diga que as conversas privadas non podemos difundilas aquí. Con nome e apelidos, lle podo decir, porque esas conversacións tiveron lugar, e iso é así. Entón, de verdade que si queren presentar unha moción a nivel de deporte para poder mellorar, de verdade que nos sentamos cando que irán. Esta non a podemos votar a favor porque non a podemos materializar. A ver, non sei a que Usted fala de que non pode abrir o fin de semana. Hombre, na primeira planta teñen un espacio para poñer aí un xinasio e, polo tanto, poderían abrir o fin de semana. Que na primeira planta... Sí, eu entendei perfectamente. Na primeira planta teñen un espacio. O que lle dixen é, como está agora mesmo, se non facemos unha reforma de o que temos... Poden facelo, se queren, señora. Sí, claro, home, podemos facelo todo, de verdade. Que con diñeiro, a verdade é que sí. Nos, hoxe pola mañá estiven con alcaldesas e que decían que realmente nos non gobernamos. Nos o que facemos case é maxia co que temos para dar cabida a todas as necesidades que temos. E esa é a realidade deste Concello e como do resto. Mira, agradezco, eu respetei o seu turno de palabra, de verdade, e escoiteino, e non falei por debaixo para que vostede nos escoitara. Pido o mesmo. Nada máis, pasamos a votar a moción, algún voto en contra, algunha abstención, votos a favor. Pasamos ao seguinte, que moción do Grupo Municipal do BNG para a proposta negociada para adianto das subvencións nominativas. Visto o texto da moción, na que se propón instar ao Concello de Narón e aos seus departamentos técnicos a que inicien conversas e negocien unha proposta coas entidades e asociacións que garantan o pago das axudas nominativas. 2. Instar ao Goberno de Narón a levar a cabo unha proposta negociada do Pleno e facer un anexo nas bases de execución que permita un adianto do pago destas subvencións. Visto o dictamen favorável maioría, 2 abstencións de Terra Galega, 3 votos a favor, Partido Popular, BNG, PSG, PSOE, a Xunta de Portavoces do día 24 se propón ao Pleno adoptar este dictamen. Alguna intervención? Olaya. Ben, grazas. Aquí o que se nos dixo, non, que non sabían como facelo, que non se podía facer, que se non se cumpría. Informamos de que si así se nos solicita, porque as temos, podemos enviar actas plenarias pois do Concello de Fene, Mugardos, que fixeron isto porque están cerca. Se vos parece que Fene, Mugardos é pequeno e queredes un máis grande, temos tamén as actas plenarias do Concello da Coruña, máis podemos, porque xa o buscamos, o do boletín oficial da provincia onde aparecen estas mudanzas, e mesmo se queremos ir fora, fixémolo tamén de maneira rápida do noso país, podemos entregarvos a acta de Santoña e que vexades como se fai, non? O que pedimos é doado, é que o Concello entable unha negociación coas entidades e asociacións que teñen subvencións nominativas e, por tanto, se considera un traballo necesario e por iso son nominativas, para que non se demoren os seus pagos agora que non hai orzamentos e, polo que sabemos, todavía non hai borrador. E tamén o decimos, buscamos que nos informaran dende distintas asesorías municipais e que nos din o que pensamos ou o que xa sabíamos en realidade, que mentras esteamos en orzamentos e con os orzamentos prorrogados poden facer algo tan sinxelo como nas bases de execución dos orzamentos 2024, prorrogado despois desta negociación que sexan do 2025. E facer un modificado para as subvencións nominativas. No caso de que se tivese que modificar unha pequena cantidade, non sei, pois, por exemplo, hai un clube que non vou dar o nome, pero que baixou de categoría a súa categoría principal, pois igual
non precisa esa cantidade, igual sí, e o merece outra que ten máis fichas ou que se considere. Para iso é a negociación. E por que o solicitamos? Porque a subvención nominativa, como ben sabedes, non é prorrogable e xa que a nomitividade non se prorroga, en consecuencia, non pode ser plurianual, non me conta que esta semana estuve con secretario que estou moi técnica, así o día circular 1/2029 do 27 de marzo, que se titula, por certo, da seguinte maneira: sobre os efectos da prórroga dos presupostos xerais do Estado aprobados para un exercicio en relación aos créditos integrados nesta última relativo ás subvencións nominativas. Ou seja, que podedes ir aí e xa hai unha lei que vos lo explica perfectamente. Ou seja, que como non é prorrogable, podemos aprobar aquí en pleno despois dese acordo e facer un anexo e cambiar o 2024 para 2025. Por iso pedimos que se fale coas entidades, coas asociacións e que aprobemos que estas axudas non se demoren para quen as precise e fai unha actividade esencial tanto no tecido social, moitas veces suprindo esas necesidades que deberían de cubrir as administracións e que ás veces por falta de recursos non se fan no deporte no que, bueno, pois sí, somos garante de un exemplo e o noso mellor embaixador fora de Narón. E ademais aprobemos para adiantarlles o pago, como eses concellos que numerei xa fixeron, e para que non haxa demoras, como por exemplo hai algunhas, neste caso 2 clubes nas do ano anterior. E tamén decir que se queredes que tamén vos animemos, que podedes falar directamente, pois por exemplo, co Concello de Facenda de Fene, que ademais é entrenador dun clube en Narón e que teñen unha nominativa, por certo, que aínda non se lles pagou do ano anterior e que ademais, como ben sabedes, foi concelleiro de deportes hai ben anos aquí en Narón e moi bo concelleiro de deportes, engado pola nosa banda. Así que nada, grazas e esperamos que todos e todas votedes a favor e que isto se poida levar a cabo. Algúna outra intervención? Jorge. Grazas. Bueno, nós non podemos estar máis de acordo con esta moción que do que estamos, porque realmente é necesaria que por parte do equipo, neste caso de goberno, o seu goberno, señor Freiro, que se xestione. Que ao fin e ao cabo é o que se está reclamando nesta moción e noutras mocións que xa se traeron ao pleno e que foron aprobadas precisamente co apoio, neste caso, da oposición. Que debe ser que a oposición debe vivir unha realidade distinta a que vive Terra Galega. Debe ser que a oposición ve que no día a día esos clubes, esas entidades están sufrindo, fixo referencia antes precisamente a voceira do BNG, a ese club de atletismo, que a día de hoxe non compraron esa nominativa e que, según me consta, pois houve que avalar por parte da executiva pois esos cartos. Entón, iso que non se pode permitir, señora Ferreiro. Se tanto facemos gala dese deporte, se tan orgullosos estamos, pois eu penso que hai que facer unha corresponsabilidade, neste caso, por parte do equipo de goberno, por parte de vostedes, señora Ferreiro, e ten que pôr en riba da mesa todos os medios para que isto non volva a acontecer. Anticipos neste caso, de nominativas ao 50%, que vayan as bases de execución, ou cumplir, neste caso, tamén a moción que tamén trouxe o Partido Popular. Pois son iniciativas boas que o que conseguen é non asfixiar tanto aos nosos vecinos e veciñas que principalmente, pois moitas veces están adicadas a ese deporte base que moitas veces tanto necesitan. Por lo tanto, non podemos repetir unha vez máis que non podemos estar máis de acordo con esta moción do que estamos, que o sí que pedimos é que dunha vez, previsiblemente vai ser adiante esta moción, é que por parte de vostedes, señora Ferreiro, é que se sente, que analice e, por sobre todo, que teña humildade para entender que existe ese problema. E, sobre todo, que poña as solucións en riba da mesa, as que lle pon o Partido Socialista, que lle pon o BNG ou a que lle pon o Partido Popular. Fíxese, digamos, a heteroxenia que hai aquí nesta oposición. E todos estamos demandando que se poña unha solución nisto. Fago, de verdade, facendo, verá como os nosos clubes e a nosa xente vai estar pois, infinitamente máis despreocupada destas labores, digamos, de financiamento e dedicarse pois, ao que teñen que facer. Outra intervención, Germán. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, sobre este asunto creo que é unha terceira proposta que chegaste a este pleno de intentar
axudar e Sobre esta moción. solventar problemas que están tendo os clubs deportivos ahora mismo na rúa, as entidades deportivas. Creo que é certo que sempre non hai orzamentos e, por lo tanto, para que se poidan firmar os convenios, teñen que traer ese acordo da proposta para traer a pleno e aprobala, ou non haber orzamentos aprobados. Que é o que entendo que é o que se está pedindo aquí. Por lo tanto, é algo que nós vamos estar a favor, pero tamén é certo que se aprobaron en outros dous plenos unha que era ter a opción daquel que xustificara poder adiantar o 50% da axuda da subvención e tamén outra proposta que, como esa parece ser que era moi complicada e que non había posibilidades de chegar a facela, que propuxemos nós que se modificara o actual sistema de pago sobre os clubs que teñan actividades que estén federados e que teñan categorías de base neste concello. Entonces, para non lles cobrar as tasas mensualmente e que esas tasas se regularan ao final cando se lles vai a abonar o convenio. Creo que iso xa sería unha boa noticia para os clubs e as entidades deste concello. E vostede me dicía outro día, tamén na Xunta de Voceiros, que tamén se debateu con largo tempo, e falamos ali de moitas cousas e que había posibilidades de poder facelo, e creo que modificar a ordenanza e está sin ningún tipo de problema se pode facer. E despois, a seguinte é que me dice vostede que poden quedar clubs que non entren dentro deste conxunto, non? Bueno, pois, oye, se hai clubs que non entran... Agradecería que nos centráramos en esta moción, porque esa é a súa moción que presentou en outra ocasión. Non, esta moción xa lle dixen que é opción, xa lle dixen con opción que para que neste mes, para que neste ano poidan ter convenio, ten que vir isto ao pleno, se non trae os orzamentos. Senón non pode firmar convenios. Iso é o que está pedindo aquí. E, polo tanto, pero podía solventar xa, se fixera, o que se aprobou no pleno sobre a modificación do pagamento, se vostede cumplira os acordos plenarios, os clubs non terían esa problemática. E usted non está facendo. E agora, hoxe presentas outra moción aquí, que vai a facer tamén con ela? Pois iso é un gran problema que temos agora, de xestión, e de intentar avanzar e facer cousas por o interés, en este caso, de todas esas entidades e clubs que poden ter axudas ou subvencións ou convenios. Cousa que non se está facendo. Por lo tanto, nós votaremos a favor desta moción. Nada máis a votar. Ben, a ver. Claro, intentamos poñer unha solución a un problema que non existe. É curioso, porque o problema de non pagar as nominativas non é que este orzamento aprobado ou non. Non ten nada que ver. De feito, orzamento en canto á liquidación esas nominativas en canto á liquidación feita, se vai a pagar, non ten que estar o orzamento aprobado. Para nada, ademais. Por qué? Porque esos convenios xa se firmaron e se chegaron a unha fase determinada no cal se vai a coller non o orzamento 2025, senón o orzamento 2024 para pagar esas subvencións. Non é necesario ter aprobado. Entón, poñer unha solución a un problema que non existe. Despois, outra cousa é o pago anticipado. Mirad, no 2015, hasta ese ano, o Concello de Narón, coa firma do convenio, se pagaba o 80%. E no mes de setembro, pagaba o 20% restante. E no mes de xaneiro, o ano seguinte, se justificaba esa subvención. E nós estábamos felices e contentos, que daquela tamén gobernábamos, de que ese sistema fora así. Pero hai uns habilitados nacionales, que son Secretaría, Tesorería e Intervención, que veñen e deciden eles e nos din como temos que facer as cousas, de forma resulta que tivemos o gran honor de contar con nos na nosa intervención con unha nova interventora no ano 2015, o cal nos dixo: non, por favor, isto non se pode facer, porque a lei é exacta que di, se poden facer pagos anticipados? Sí. Como?
buscando garantías, quer dizer, con un aval dunha entidade financiera que avale aos bancos un día que non, lea a lei, un día que non, que pon a lei claramente, ou con unha xustificación previa. Quieto. Entón, nós, como estaríamos encantados de poder anticipar esos cartos, que viviríamos moitísimo máis feliz, volo garantizamos, pois falamos cos servicios tanto de intervención como tal e lles decimos, temos estas dúas alternativas, porque nos queremos isto. Por un lado, di, colapsamos se facemos dúas xustificacións, do 50% a mitad de ano e o 50% tal, colapsamos totalmente, é inviable esa posta, e por outro lado, o temas da garantía. Falamos, pero mira, como pode ser que en outros concellos o fagan? Nos digan, por favor, pois unha das cousas que din é, primeiro, a intervención municipal deste concello son eu decido. En principio porque se acolle a lei na que se ampara ela. E segundo, tamén nos gustaría saber en todos esos concellos os informes de intervención para poder dar esas axudas anticipadas, a ver como son esos informes de intervención. Entón, volvo a repetir, estaríamos encantadísimos, solo que si a nosa interventora nos di que non, e máis, se falou tamén con intervención da Diputación da Coruña, o cal di, o sinto, nos gustaría que a resposta que che podiéramos dar fora outra, pero non, é así, non se pode pagar eso anticipado. E me gustaría, eles mesmos din, e nos gustaría conocer os informes de intervención de esos concellos donde sí dan esos cartos por anticipado. Nos gustaría saberlo, porque eles mesmos, que entendemos que son unha intervención un órgano superior e que teñen maior capacidade ou polo menos os interventores dos concellos se asesoran con eles mesmos din que non é legal esa situación. Pero a maiores de todo isto, hai unha cousa que nos sorprende a min, por lo menos particularmente moito, que durante algún tempo, por crear unha situación, sobre todo nese momento de traspase de que se adiantaba ou non se adiantaba, a alcaldía deste concello, presente aquí, presidindo este pleno, levantou reparos para poder pagar esos cartos por anticipado. No cal, chegou un momento que dixeron, non, pero que esta non é a labor que se ten que facer. Pero se vos propón a todos traelos a un pleno, é dicir, levantar ese reparo en pleno e que todos nos mollemos e digamos, sí, levantamos ese reparo de intervención e decimos que demos os cartos por adiantado. Na xunta de portavoces dixeron, espera, isto non é unha responsabilidade nosa, bueno, isto non o vamos a facer porque iso non nos toca a nós, amigo, si queremos pelear polo deporte en Narón e queremos que, aínda que haxa un informe de intervención que sea negativo e que diga con un reparo suspensivo de que non se pode dar eso, pois collamos e nos mollemos todos, e todos para diante. Nada máis, gracias. Ben, xa que aquí nos queren dar leccións e a intervención resulta que a lei, pero resulta que no pabillón do Campo da Serra non, e que a veces levantades reparos e outras veces pedides a axuda de todos e todas, o que se dixo polo que eu sei nesa xunta de portavoces é que teríades que traer unha proposta e que se valoraría se se levanta reparo ou non, que é o que se fai. Que é o que se fai coas cousas, traer propostas, non decir non se pode. E punto, porque non nos apetece. E vou vos decir unha cousa, mellor non hai orzamentos no 2025, non o sabemos. Entonces, o que sí que sabemos é que a lei di que as nominativas non son prorrogables. E ahora mesmo hai un orzamento prorrogado. E é verdade, non é necesario ter orzamentos no 2025 para que as subvencións a clubes e a entidades sociais se lles paguen. Digo xa por adiantado, por se acaso se nos ocurre ir dicindo de que a oposición non aproba algunha cousa e entonces a culpa da oposición porque se pode facer. E eses adiantos, hombre, pois se hai concellos que o fan, haberá que mirar como se fan. Outra cousa é que non se queira facer, non pasa nada, pero que se diga claro.
E xa decimos que de onde vende gas, se se trae unha proposta coherente, por suposto que se levanta o reparo. Pero entonces non xoguemos a facer trampas ao solitario. Porque entonces, xa que enumerei esa lei, na lei conclúese. En consecuencia, cabe concluir que todos aqueles créditos que figuren nos estados de gastos do orzamento prorrogado relativos, estamos nun orzamento prorrogado agora mesmo, as subvencións con asignación nominativa que habilitaron a concesión directa das citadas subvencións no exercicio anterior perden os beneficios da nominatividade no orzamento prorrogado. A súa concesión directa tería que ampararse noutro dos supostos previstos no apartado 2 do artigo 22 da lei. En consecuencia, se a subvención nominativa non é prorrogable, non é posible que o convenio que a regula teña unha duración superior a do exercicio. Estamos cuns orzamentos prorrogados, estamos noutros, sin prexuízo de que se poda incluir no orzamento do exercicio seguinte, bla, bla, bla. Ou seja, é tan fácil como chegar a un acordo, se decides que o estades facendo, estupendamente ben. Queremos ver como se fai e que se cambie anexo, que se pase 2024 e 2025 e que aprobemos en pleno. E que non hai ningún problema, é máis, podedes aproveitar e comunicarvos coas asociacións deportivas e entidades sociais para ver como está eses convenios e incluso valorar se algúns necesitan máis ou outros necesitan menos. Para eso se goberna, digo eu. Entonces, por iso presentamos esta moción que esperamos, sinceramente, que aprobedes a favor e, se non, bueno, pois que se cumpla a lei. A lei, sexa de quen sexa. Sexa de intervención ou quen ten aquí a lei máxima, que neste caso sería o secretario. Pero, bueno, que quen goberna faga política. Perdón. Outra intervención? Jorge. Bueno, teño que decir que coincido 100% co vocero do BNG. A verdade é, pero aquí quen goberna? Gobernades vos ou goberna a oposición? É que, non, ao mellor, se me escapou algo hoxe no pleno. A ver, que gobernades vos. Eu creo que na tua intervención creo que está claramente que non existe vontade política por parte de Terra Galega, por súa parte, señor Ferreiro, pois de solucionar este tema. É dicir, además dixo claramente, dixo, no 2015 chegou unha nova intervención, unha nova habilitada nacional, e nos dixo que así non se podía facer. Foi así. E despois continuastes facendo este goberno que xa estabades aquí, como tamén estabades no 78, no 79, no 80, no 81, todos os anos. Bueno, pois, que a señora aquí, Ferreiro, levantaba esos reparos. Pero despois decidistes que non. Claro, a ver, decidistes que non. E agora nos pedides a oposición que levantemos os reparos. E, sin embargo, gobernades vos. E, sin embargo, hoxe traedes 2 reparos que se presentan o mismo día. Bueno, 2 días. Además, extrañamente, decides que non queredes colapsar o servicio sociocomunitario ou co LEVE, en este caso que sea referente, e, sin embargo, extrañamente, a factura que se presenta o día 30 de decembro ten un informe de arquitecta técnica o 30 de decembro. Increíble. Non, o do campo da Serra. Por eso digo que non nos fagamos trampas ao solitario. O que tedes que facer é solucionar esta eiva que teñen os deportes e, sobre todo, cando vedes que alguén se está afogando, hai que tirarlle un salvavidas. O que non pode ser é que lle tiredes unha pedra. Digo, porque o señor Ferreiro mencionou vostede a modificación da ordenanza número 13 porque quere subir un 5% as tasas aos clubes e aos usuarios. E, por suposto, que saiba, que se lle anticipo que o Partido Socialista que non conte. Algúna outra intervención, Germán? Grazas, señora alcaldesa. A verdade é que xa se falou moito e creo que se aclararon bastantes cousas, pero creo que vostedes desde a oposición lles estamos dando alternativas para que non haiba que levantar esos reparos como vostedes propoñen, porque nós non estamos en contra de que se fiscalicen as cousas, todo o contrario. Queremos que se fiscalicen e que haiba transparencia e que haiba claridade. Pero poden non facer sin que ocurra todo eso. Por que non o fan? Por que non o fan? Xa lle presentamos varias opcións. O modificado da ordenanza para non lles cobrar mes a mes as tasas aos clubes. Esa é unha opción. Como mínimo o 50% do convenio está aí. Ese é un avance. E segundo,
Para o que se pide nesta moción non hai que levantar nada en particular. Hai que facer a proposta e traela a pleno e aprobala como se aprobou no ano 24. Vostedes no ano 24 fixeron eso anticipadamente antes de aprobar os orzamentos. Entonces, non sei eu cal é o problema. Sí. Trouxeron a proposta de aprobación de convenios do diñeiro que había. Sí, trouxeron a pleno antes dos orzamentos. Bueno, alá vostedes, repasamos e buscamos. Sí, claro, co diñeiro de cada ESO, para poder facelo. E están firmando os convenios tarde con todos os clubs, por iso pasa o que pasa, que ao final estánlles pagando un ano tarde sempre. Hai que esperar a que se actualicen os remanentes para poder pagar a maioría dos convenios. A maioría non, o 99,9%. Por lo tanto, non nos queira culpar a oposición, nin nos queira facer a oposición culpables desto, e moito menos de que non se fiscalicen as gestións deste Concello. Nada máis e moitas gracias. Tenemos dous reparos suspensivos que vamos a levantar, e que un se levantou e outro non. Eso vai a xenerar que o Concello teña que judicializar ese caso e vamos a gastar máis cartos simplemente por votar en contra. Tedo en conta, Pero, tanto que miramos pola economía deste Concello, pois o gasto que teñamos de tal, se queredes, vamos a medias, o pagamos entre todos. Eso é por votar aquí en contra. Non me comparen un reparo con outro. Acerca de cal é a responsabilidade, hai un político que ten moita relación con usted, moi próximo, que en algunhas cousas admirar non é a palabra, porque non, pero en algunhas cousas digo, pues, este home parece que convence, sabes, E un día falando con él de isto precisamente dixo, a ver, poder non se pode, pero vos levadeo a pleno e que se atreva a oposición a votar en contra de poder pagar os cartos por anticipado. Eu, naquele momento, dixen, hostia, pois non é mala idea, podemos facer isto, por eso a nosa proposta. E ese político que era Valentín Formoso, presidente da Diputación, porque tiña o mismo problema, el no seu concello. Dixen, hostia, pois mira, por eso eu contaba, sinceramente, como mínimo co apoio do Partido Socialista aquí cando trixéramos esa proposta, pero vexo que tampouco. Entón, volvo a repetir, para nós volvería a ser moi fácil, moi fácil. Lle podemos pedir aos concellos, aos concellos, aos clubes que presenten unha garantía que, ademais, sirve para a xustificación da subvención que se lle dá, sirve para xustificar esa subvención, pois mirade que fácil, se lles pide as garantías, que presenten as garantías e todos os clubes cobran por adiantado, porque eso é o que nos permite a lei. O resto, non. Moitas gracias. Ben, non entendí moi ben esta última intervención, pero sí que quero decir que a esta moción, a intención que ten, repito, non é máis que se hai algo que se ten que facer, que se faga xa e non esperar a finais de ano ou que non dea tempo porque non hai orzamentos, como pasou, non hai tanto con outra situación aquí e que eu creo que vos levou sinceramente unha crise porque empezastes a sacar comunicados de fin de semana. Esperamos que se haxa unha solución e a solución está aí. E hai outros concellos que a fan e outra xente que está aprobando. E é para darlle, sí, esa garantía aos clubes, é o que nos parece máis importante. O resto creo que non importa. E antes houve un reparo que se levantou e outro que non, polo menos no caso do Bloque Nacionalista Galego, porque non estábamos de acordo. E como temos criterio propio, decidimos votar así. Entonces, como tedes que traelo a pleno, porque estamos nunha democracia, hai veces que salen algunhas cousas e outras que non. Pero non acusemos de tal, porque ao final este é o xogo. E trae unha proposta e vemos se se levanta o reparo ou non. E se se levanta o reparo, que se levantará, porque se facedes isto, se levantará no caso de que haxa reparo, todos e todas contentos.
Só unha cousa que ti non estiveche na xunta de portavoces, pero ali se manifestou esa posibilidade e de aí non houbo ningunha das persoas que ali estaban, aparte do equipo de goberno, que dixeran que sí. É dicir, non, é dicir, iso é así. Ninguén dixo que se iba a tal. Non estabas presente, co cual, quero dicir, tanto pode ser verdade o que che está dicindo ela como o que estou dicindo eu. E de feito está. E consta en un ata, é dicir, Hai que dar fe de vida, das propostas dunha comisión. Estamos nun pleno público, con actas públicas, digamos, aquí estamos dicindo que imos levantar os reparos, como Estou intervindo eu. Solo, mira, un segundo, estou falando eu. Me podes deixar, escoitar? Sí. É dicir, ti non estabas presenta, é que non tes a palabra. É dicir, mira, estou falando eu, é dicir, en esa xunta de portavoces se manifestou esa posibilidade e as persoas que estaban ali dixeron que non. Bea probablemente non dixo nada, pero tanto en este caso polo Partido Socialista como polo PP dixo Germán, non, eso non se va a hacer. E como comprenderedes, unha cousa é que se levante un reparo dunha maneira de algo que é testimonial dunha vez. É dicir, se fai unha pista de hóquei e en ese momento, porque se fai tarde, se entrega tarde e se executa tarde polos problemas que se manifesta, hai que levantar un reparo. E é o que se fai. Si, o mismo que fixechedes vos. Entón, o que se fixo foi, levanta ese reparo. O que non se pode facer é sistemáticamente levantar reparos por algo que en teoría non está ben feito. É así. Entón, eso é o que pasa. E agora, con respecto ao adianto, e non é a verdade, é dicir, o que di a interventora deste Concello son eu. E se fai o que eu digo, aplicando a lei. A lei de subvencións, o Reglamento General de Subvencións enumera dous casos onde que se pode facer adianto. E en este caso, a lei de subvencións tamén fala sobre iso. Ante a dúbida que cuestionades se nos facemos ou non facemos, outro día en este caso Germán falaba dun exemplo que tivo lugar e que el lle pasa e que fai en outro concello, falamos con ese concello e lle trasladamos esa información que nos pasou o concello de como se facía ali a intervención municipal e dixo, eu isto así non podo facer porque non se axusta á legalidade. Entón, como se cuestiona se nos o intentamos ou non intentamos, o que vamos a facer, eu xa lle pedín verbalmente a ela que fixera un informe sobre a posibilidade de adiantos ou non, e mañá vou a facer por escrito. É dicir, esa intervención vai a emitir o seu informe se nos permite ou non facer os adiantos. E así se aclara todo. É dicir, porque non tedes vontade, non sabedes. Aparte nos dan leccións de como é, se hai que aprobar un orzamento, se non. É verdade, é dicir, para pagar os convenios de tal ten que estar aprobada a liquidación. No momento que está aprobada a liquidación é unha resolución do Concelleiro Delegado de Facenda que se pagan os convenios, punto pelota, non ten máis. É dicir, podemos estar aquí falando de futuro, é dicir, e si hai unha base de borrador de orzamentos onde se contemplan, e xa sabemos, evidentemente, que as subvencións nominativas é no período lectivo do ano, non pasa o seguinte, tamén o sabemos, é dicir, esas clases creo que non son aquí as que nos teñen que dar. E a realidade é que cando se está na oposición todo vale e todo se lle pode decir aos clubs, non o fan porque queren, non ten vontade política, en outros concellos o fai. Temos as limitacións que temos. E en este caso temos unha intervención municipal que non permite facer iso. E se fixo ese ofrecimento, e podo entender que o BNG sí que o dixo en outras ocasións, que sí que estaría disposto a levantar o reparo, eso sí que me consta, pero na xunta de portavoces o resto dos grupos non dixeron nada. Entón, non podemos sair dali con unha afirmación de decir, pois sí, estaríamos todos a favor, porque Germán foi, claro, meridiano, ni de coña. É dicir, entón, nos vemos abocados a esta situación, que nos gustaría ter outra. Crédeme que quen goberna lle gustaría ter moitísima máis celeridade no pago destas subvencións, pero que non o podemos facer. Non hai alusións. Logo, se queren rogos e preguntas, diga o que considere. Logo, en rogos e preguntas, diga o que queira. Pasamos a votar a moción. Algún voto en contra? Algúnha abstención? Votos a favor? Pasamos ao seguinte, que é declaración institucional sobre o Día das Enfermidades Raras 2025. Resumidamente, desde FEDER, esta federación, se insta a las administracións competentes a establecer sistemas de incentivación fiscal que promovan
a investigación e a declaración de investigación en enfermidades raras como acontecemento de excepcional interese público. Todo isto acompañado de accións para optimizar os recursos, evitando duplicidades, para que hai que saber que onde se está investigando, dando continuidade a programas específicos que xa están en marcha, xerando coñecemento, facilitando a transferencia do coñecemento que se xera na investigación e atención ás persoas. Para iso é fundamental seguir impulsando tamén a información epidemiolóxica, registro poblacional e de pacientes, información sobre enfermedades raras e trastornos raros sen un diagnóstico determinado. Asegurar un acceso rápido en condicións de equidade ás probas de diagnóstico, especialmente as xenéticas, contando con profesionais que interpreten os datos, que informen adecuadamente ás familias e que os acompañen para que poidan dispoñer dun diagnóstico preciso. Para iso é fundamental a implementación da medicina personalizada e de precisión con recursos e profesionais adecuados. Lograr o acceso en tempo e condicións de equidade aos medicamentos autorizados en Europa. Agilizar o proceso de financiamento. Esta abordaxe das enfermedades raras desde estes tres eixos debe ir acompañado da incorporación da participación dos pacientes e das entidades que os representan naquelas decisións que lles afecten, así como unha visión transversal e social incorporando unha atención integral, humanizando a atención sanitaria, asegurando acceso equitativo a servicios como rehabilitación funcional, logopedia, terapia ocupacional, fisioterapia, así como a cuidados paliativos pediátricos. Todo iso con especial atención á saúde mental de pacientes e ás súas familias, dispoñendo dunha atención sociosanitaria. 2. Garantir o acceso aos servicios sociais, mellorando a valoración da discapacidade en tempo e identificando estrategias de coordinación sociosanitaria entre sanidade e servicios sociais. Impulsando a inclusión social, educativa e laboral, tanto na aula, atendendo as necesidades sociosanitarias do alumnado e fortalecendo a formación dos profesionais, poñendo tamén o foco na atención aos menores do sistema de protección á infancia, así como no ámbito laboral, superando, entre outros, as barreiras da xubilación anticipada e mellorando a prestación por cuidado de fillo con enfermedade grave. Todo iso como forma de contribuir ao desenvolvemento pleno das persoas con enfermedades raras. E consolidación e formación e especialización aos futuros profesionais de todos os ámbitos clínicos e sociais. E todo iso unificando baixo o paraugas da actualización da estrategia de enfermedades raras do Sistema Nacional de Saúde e a súa implantación a nivel autonómico, así como o compromiso do noso país no impulso dun plan de acción europeo integral de unha futura resolución da OMS na materia. Dende FEDER instamos ás institucións competentes a impulsar medidas dirixidas a promover a prevención das enfermedades raras, a investigación, o diagnóstico precoz, o tratamento, tanto farmacolóxico como mediante outro tipo de terapias, en tempo en condiciones de equidade. Pasamos ao seguinte, que actividades de control do pleno, mocións urxentes, non consta presentada ningunha moción. Pasamos ao seguinte, que é número 24, actividades de control do pleno, de acción de conta das resolucións e órganos de goberno, darse como sempre conta e iba esa relación coa convocatoria deste pleno e, como sempre, tamén a súa disposición na quinta planta en secretaría. E o último punto, actividades de control do pleno, rogos e preguntas. Non sei se queren emitir algún rogo ou algunha pregunta e agradecería que indiquen previamente se é rogo ou pregunta. 4 preguntas. A primeira é unha dúbida que me surxiu agora a raíz precisamente da última moción, que vostede estaba falando precisamente dunha conversa que tuvo coa interventora. Corríxeme se lle entendí mal, pero nesa conversa a interventora lle dixo que mandaba no Concello era ela. Intervención municipal, sí. Que manda ela. Sí, claro, No os criterios... Concello. No, na intervención Na municipal. intervención municipal. Os aclarado, entón. Mire, outra cuestión. Mire, no pleno pasado lle preguntei, a raíz precisamente dunha sanción que se produce un funcionario, se vostede iba a facer, neste caso, que estaba obligada a facer, que era reclamar esos cartos que indebidamente este funcionario pois cobrou un específico que non tiña que haber cobrado. Se non lle entendí mal, creo que non me contestou, pero ademais de non contestarme, poñer aí uns papeles, veu a decir que era un tema persoal meu con esa persoa. Mire, creo que está moi equivocado, está trabucada neste sentido. Eu, con este señor, non discutín por unha finca ou por unha herencia. Eu fui ao xulgado precisamente por defender os veciños e veciñas de Narón. Por certo, vostede, en algún medio, defendeu que había un plan de emerxencias que estaba axustado. A xustiza di que non. Non sei se lle mentiron a vostede
ou se vostede nos mentiu ao povo de Narón. De todas maneiras, deixo ao seu arbitrio que faga o que teña que facer respecto. Pero neste sentido, retomando a cuestión, aquí se di que, bueno, que estamos moi faltos de cartos e, sin embargo, aquí hai uns cartos que corresponden e que teñen que ser devoltos ao povo de Narón. E yo digo, además eu digo sinceramente, quero que me resposte con sí ou con non. Vai facelo sí ou non? Eu agradecería que me fora así de taxante, sí ou non. Despois, outra pregunta. Mire, aprobamos unha moción respecto á transparencia municipal e vemos, pleno tras pleno, que non se siguen publicando nas redes sociales do Concello de Narón tanto o orden do día nin o pleno. Eu, xa lle digo, unha reflexión persoal miña, creo que o pleno é o evento máis importante que acontece nun concello nun mes. E parece increíble que non se publique cando se vai celebrar o pleno e cales son os puntos a tratar nese pleno. Despois, aprobamos tamén, hai tempo atrás, xa uns cuantos meses, por non decir que casi xa máis dun ano, unha modificación puntual do Pexón a relación da Estrada do Feal. Aproveito para facer esta pregunta porque naquela ocasión, que se, digamos, adiante cos votos da oposición, precisamente que se procedera esa modificación para facer o proxecto de diputación, se falaban, igual estou falando de, creo que eran 36 meses, xa aconteceron meses a de descontar a fin de que se leve a cabo esa modificación. E ven tamén precisamente a colación con que se van a aprobar unhas bases para, neste caso, outra aprobación para contar con outra arquitecta municipal máis no servizo de urbanismo. A miña pregunta é, en que mes estamos para facer esa modificación puntual do Pexón e en que mes os veciños van poder, neste caso, saber que está modificado ese plan de urbanismo para que se axuste ao proxecto da Deputación? Moitas gracias. Grazas. Ben, 4 preguntas. Unha é, bueno, mencionei non neste pleno do pabillón de sede, supoño que sabedes que hai uns problemas de humidades evidentes, se se ten contemplado facer un arranxo estrutural ou algún tipo de reparación no pabillón desa parroquia. Logo, unha pregunta, un robo. O tramo de Beirarrúa entre a Churrería Las Vegas e a Rúa Cáceres na Estrada de Castela faise intransitable cando chove por mor da acumulación de auga e aínda cando paran as choivas pois se filtra auga, a xente di que polo muro de Megase, cando vin, realmente tamén o vin así, cara fora pola cantidade que se acumula detrás do mesmo, incluso formando ríos que teñen que andar sorteando os viandantes. E existe unha grande preocupación porque este muro se debilite coa auga e chegue incluso a caer, que iso provocaría grandes danos. Entonces pedimos que desde o Concello se poña unha solución, non sabemos aí que partes teñen que arranxar, pero bueno, que se faga e si está previsto facer esta solución a curto prazo. Logo, teño unha pregunta, pedimos por rexistro, non? Que había unhas axudas ofrecidas pola Xunta de Galiza que corresponde ao Concello por ter uns parques, compartir un parque eólico con Valdeoviño, Parque Novo, se teñen pensado acudir ás axudas e xa o fixeron, nos rexistro non o vimos e se é así, cales son as actuacións que pretenden facer. Nas que nos pedíamos o da Aldea Nova, se hai algunha outra proposta ou como pensades facer desde o Goberno. E logo tamén nos chega información de que na Estrada de Baltar, que se está poñendo agora o alcantarillado, que as obras a fin de semana, que están as 24 horas cortada esa estrada, se é así, e porque se teñen un permiso no alcantarillado que das fines de semana que cortan o tráfico na Estrada de Baltar os 2 días enteiros, se é así, e se ten permiso para facelo a empresa e se non, se podedes darlle unha solución, nada máis. E grazas. O do pabillón, logo fixen o robo sí. Gracias. Buenas tardes de nuevo a todas y a todos. Tengo 2 ruegos y 3 preguntas. Lo que pasa es que una de las preguntas es uno de los ruegos que encadena. Vale. Primero, ruego, en la calle Curros Enríquez, en la parroquia de Santa Rita, existe un edificio sin acabar que ya fue protagonista de
de ocupaciones, incendios, ¿sí? Y él mismo, tras muchas quejas de los vecinos, fue tapiado. Pero ahora en la entrada del garaje, en ese espacio, desde hace algo más de un mes, vienen acumulando restos de mobiliario, como veis en las fotografías, ¿sí? Gente incívica que está depositando allí y lo está convirtiendo esto en lo que es un mini vertedero. Entonces, rogamos que se tomen medidas lo antes posible y se retiren estos enseres antes de que tome proporciones mayores. Ahora una pregunta que encadena un ruego también. En estos días se están podando los árboles que se encuentran a lo largo de la carretera de Castilla, también aquellos que se encuentran en alguno de los parques del ayuntamiento. Desde hace años, las especies arbóreas que existen en la Plaza Hermanos Freire no se podan, con lo cual algunas de las especies que sí se podan en otras plazas, como puede ser la Plaza del Colegio Pontexubia, los árboles de esta plaza de Hermanos Freire están alcanzando dimensiones desproporcionadas y en altura y volumen. Entonces, pregunto, ¿por qué esas especies arbóreas se podan en un sitio sí y en otro no? Y ahora viene encadenado el ruego, que este año, rogamos que este año se realice una poda en la plaza Hermanos Freire. Y las dos preguntas que me quedan. Durante los meses de enero y febrero se están registrando quejas de las voluntarias del método CER de Narón para tratar la problemática de las colonias felinas de Narón, sus necesidades y establecer con él cuáles podrían ser las siguientes actuaciones por parte del ayuntamiento. Dichas voluntarias se quejan de la falta de implicación del ayuntamiento y que todo el peso del método CER se cargue sobre las voluntarios. En la última reunión que tuvieron con el concejal, quedó demostrado que no existe una hoja de ruta para abordar los temas que todavía quedaban pendientes. Mi pregunta es, ¿qué medidas se van a tomar para resolver esta situación y cuáles son los pasos a seguir con las nuevas colonias que aparezcan? Pues las voluntarias no van a actuar en ninguna nueva colonia. Y la última pregunta. La Ley de Residuos 7/2022 de 8 de abril establece un marco legal para la gestión del amianto. Esta legislación impone a los ayuntamientos la obligación de elaborar un censo de amianto. El plazo para realizarlo era de un año desde la implementación de la ley, es decir, tenía que estar el 10/4/2023. Mi pregunta es, ¿tiene el Ayuntamiento de Narón realizado este censo? Gracias. Sí, hola, buenas tardes. Es una pregunta y un ruego. Entre el Colegio del Valle y el Centro de Salud existía una rampa de acceso a la plaza que permitía que aquellas personas que tenían movilidad reducida no tuviesen que desplazarse al otro extremo de la plaza, y vecinos y vecinas, además de usuarios del Colegio del Valle, no entienden por qué se retiró esta rampa. La pregunta es, ¿cuál fue el motivo de la retirada de la misma? Y el ruego es, rogamos que se restablezca el servicio para una mejor accesibilidad. Gracias. ¿Podesme repetir en dónde? Sí, estaba atendiendo, pero... Bueno, Estás con el móvil en la mano y pensé que no estabas pendiente. El ruego es, rogamos que se restablezca el servicio para una mejor accesibilidad. Gracias. Gracias, señora alcaldesa. Vou a formularlle unha serie de preguntas sobre a resolución que vostede asinou o pasado 10 de xaneiro autorizando o uso do pabillón deportivo municipal para a realización dun campeonato de futbolín. Unha actividade lúdica promovida por un particular e vinculada á explotación económica dunhas barras. O expediente e a autorización que vostede concedeu ofreceu serias dúbidas da legalidade e da rectitude no manexo dos bens potenciais públicos. Gustaríanos corresponder a estas preguntas. Primeira, como se explica que a memoria sobre a actividade, memoria que dá pé á resolución da alcaldía, afirma o concelleiro e non afirma un informe proposta dun técnico municipal? Segunda pregunta. Como se explica que o concelleiro, en orden a propoñer a autorización do uso dun pabillón deportivo para unha actividade privada lúdico-económica, fale dun suposto interés xeral de referida actividade cando no expediente non consta ningunha memoria explicativa sobre o alcance social de tal evento? Terceira. No informe municipal de prevención ou seguridade afírmase que non se prevé a instalación de ningún elemento alleo á instalación.
cando na realidade instaláronse barras de expedición lucrativa de bebidas. Ten pensado o Concello exixirlle ao promotor algún tipo de responsabilidade por a realización dunha actividade non autorizada? Cuarta, como é posible que se realizou a actividade sin previo abono das tasas? Perdonou verbalmente a alcaldesa ou o concelleiro de Deportes ao promotor o pago das tasas? Vánselle reclamar? Quinta, porque os veciños de Narón non pagan unha tasa pola práctica do deporte e un promotor privado que realiza unha actividade lucrativa vinculada á explotación dunhas barras se lle perdonou de feito? Señora alcaldesa, todo apunta a un trato de favor cara a un terceiro a quen se beneficia sospeitosamente pola vía dos feitos, mentres os veciños de Narón están sometidos a unha máis rigurosa normativa e unha máis inexcusable fiscalidade pola súa banda. Estámolo vendo con todos os clubes e todas as entidades deportivas que non queren modificar a ordenanza para esperar ao cobro cando se faiga o abono deso. A última pregunta. Na Rúa Solaina, esta semana, despois dunha manifestación realizada por este grupo, debido ás queixas que nos fixeron chegar veciños daquele entorno, comprobamos como traballadores municipais estiveron arranxando algunhas das deficiencias da obra da Rúa Solaina. Pregunta. Esa obra xa non ten garantía do construtor? Nada máis, moitas gracias. Cousas, un mal uso de algunhas instalacións ou actos, en este caso vandálicos, evidentemente non están cubertos por unha garantía. Ese campeonato de futbolín, todo o que di, con respecto a esa memoria, en ocasións a fai un técnico municipal, en outras ocasións a fai un concelleiro, que este é o caso, sí que se presta ese interés xeral, como calquer outra das actividades que realizamos conxuntamente. Non hai un pago desas tasas porque o que pon, en este caso o Concello, para colaborar para que teña lugar ese evento, é dicir, as instalacións municipais. Con respecto á rampa do Val, non me consta que non este, é dicir, ainda estuve en outro día, non son consciente deso que di que non está e acepto ese rogo e o terei en conta. Con respecto á lei de residuos do censo de amianto, sí que se está traballando en ese censo por parte, en este caso, de servicios externos, do técnico Jairo Orjales. Con respecto ás colonias, é algo que nos excede e algo que sí que falamos, en este caso, na mancomunidade, porque é algo que tratamos e que se leva a cabo esas esterilizacións a parte dun contrato que contrata, en este caso, pois a mancomunidade, pero que é algo que nos excede a todos os concellos, porque esa lei de bestar animal non ven dotada económicamente, co cual nos imposibilita levar a cabo e coller, en este caso, pois máis competencias impropias. É dicir, nos pasa, e cada vez que tratamos este tema na mancomunidade, nos poñemos todos na mesma tesitura, é dicir, que cada vez temos que asumir unha serie de cousas que non temos capacidade para levar a cabo. E sí que me consta, en este caso, polo concelleiro de Medio Ambiente, de Manuel Ramos, esas reunións periódicas coas alimentadoras e tratar de darlle solucións ás premisas que nos van pedindo. O de Curros Enríquez da ocupación agora mesmo e da basura que decía, sí que somos conscientes e se fixo un novo requerimento, non sei se sai un xa ou se vai a facer en estes días, con ese acopio que tiñan ali en un dos portais. Tamén sabemos que estaban interesados promotores en distintos edificios de Narón, un era ese, e a ver se a través de facer unha reforma en todo o edificio se resolven estes problemas que a verdade é que pasa en algún edificio máis que está abandonado no noso concello. O de Baltar non me consta, preguntarei, pareceme raro que se corte esa estrada, pero falaremos coa empresa para velo. Mira, o das axudas, fixemos agora mesmo dúas solicitudes, entón casi prefiro, porque non sei exactamente, unha delas sí que Valde a Nova, pero non sei cal era o título dunha de outra, busco a información e mañá xa paso esas resolucións que xa se presentaron para pedir esas solicitudes. Con respecto de Megasa, está avisado, está en disciplina urbanística, é algo que ten que facer en este caso a propiedade, así que se comunicou e en principio dixeron que eles iban a solucionalo, entón esperemos que así sexa. O tema do pabellón de sedes é algo que
Non me consta máis que a nivel de condensación, e en este caso por representantes da Federación nos din que é algo normal nos pabellóns do resto de tal. De todas maneiras, comprobarei se hai algo máis aparte deso que a mí me consta. Mira, o da sanción, prefiro contestarse por escrito, se che parece, para que así lle darei traslado ao resto dos grupos desa contestación e incluso podría ser que a lese no seguinte pleno para que tamén constase, precisamente para que constase en acta. Bueno, a través da transparencia non se publican todos os plenos e orden do día na página web municipal. Sí. E na modificación puntual do plan de urbanismo, na xuntanza que tivemos, en este caso coa diputada que estuvo visitando en Narón, se lle falou da posibilidade e que nos iba a responder máis ou menos un mes, que entendo que xa vai, que agora poderemos falar con ele e decirlle cal é esa resposta. Nos decía que iba a consultar a técnicos da Diputación se podíamos, porque non lles parecía ou non lle parecía como, non sei se a palabra é lóxico, que se estivera realizando unha modificación dun plan que estivese aprobado en fase inicial, ter que facer outro para esta modificación puntual. Que iba a consultar con técnicos municipais, estaba acompañada de un e que nos iban a responder por escrito. Se lle fixo esa solicitude por escrito e esperemos ter esa resposta. E que me puxo nas dúbidas da última moción, na intervención municipal. Xa respondí. Sí, vale. Pois nada máis. A cual? Vale, perdón, disculpa. Nós non mantemos o criterio de cales se podan e que non. É dicir, hai un plan da empresa de xardinería que di en que momento se poda, en un momento determinado unhas especies, en momento outras, e realmente entendo que se non se podaron esas porque consideraron que non era necesario. De todas maneiras, preguntarei e o traslado. Moi